Sí, claro que sí, aquí estamos. Buenas noches, buenas noches. Ven, querida familia celtista, ¿cómo estáis? ¿Cómo estáis? Un postpartido histórico. Después de un partido que no pasará a la historia como el partido más positivo para, valga la redundancia, la historia del Celta. Me pilláis un poco despistado y vosotros diréis, ¿por qué, Pablo? Si ayer hubo partidón, uno de los partidos más ilusionante, yo creo, de la historia reciente del Celta. Creo que la manera en la que vimos Balaídos así lo demostró. Y mira que yo creo que tener la perspectiva desde la grada de animación le quita, ¿no? Porque al final tienes delante una grada vacía y no estás viendo la barbaridad que luego ves en los vídeos de cómo estaba esa grada. Bueno, en definitiva, una gran entrada en todo el estadio de Balaídos, un gran ambiente y una sensación de que igual al Celta no le es del todo cómoda esta renta. Un gol que se lleva el Celta, un gol también que se lleva el Olympique de Lyon y un partido sobre todo marcado en primer lugar, yo creo por la dominancia prácticamente total del Olympique de Lyon a lo largo del partido con la pelota y sobre todo por esa expulsión de Borja Iglesias al principio de la segunda parte, de la que hablaremos. Hablaremos porque se las trae. Decía que estoy despistado porque esto empieza tarde, mal y arrastro. Un viernes, un partido, si no me equivoco, entre segundo y primero. Un viernes a las 9:00 de la noche. Bueno, pues el resultado es que son las 11 y todavía faltan 10 minutos para que acabe el Celta Fortuna Tenerife, que va ganando el Celta Fortuna 1-0. Atención, ¿eh? No sé cuántos partidos habrá palmado el Tenerife esta temporada, pero ahí está cerca de hacerlo en Balaidos. Bueno, lo dicho, que tenemos que hablar hoy de todo eso. ¿Eh? Tenemos que hablar de cómo ha estado el campo, tenemos que hablar de Endriki. Endriki, me cago en Dios, Endriki. Hablaremos de Radu, hablaremos de la alineación de Claudio Giraldez y sobre todo de cómo queda este partido de cara a la vuelta, porque no es baladí hablar de que quizás el Celta sale vivo, pero no con toda la renta que yo me hubiera esperado. Lógicamente, me repito, un partido muy marcado por esa expulsión a Borja Iglesias y que yo me daba la sensación de que el Celta a priori puede parecer un equipo inferior al Olympique de Lyon. El Celta tuvo suerte en el sorteo, se puede decir, pero porque el otro que le podía tocar era para mí el claro candidato, el Aston Villa, a llevarse esta competición. Pero claro, estamos hablando de Endrick, que llevaba sin meter un gol más de un mes. El Olympique de Lyon llevaba cerca de un mes sin ganar un partido. Muchas bajas que tenía el conjunto de Fonseca. Y con todo eso, teniendo en cuenta lo que te puede dar Balaídos y que la ida, por desgracia, te toca jugarla en tu campo y no la vuelta, creo que era el caldo de cultivo perfecto para pedirle al Celta una victoria ayer. No para exigírsela, pero sí para pensar que ganar ayer no iba a ser una grandísima machada, sino que era un escenario más que posible. Bueno, el Celta fue bastante dominado, supo sufrir, creo que tuvo armas de sobra para salir sobre todo al contraataque. Hablaremos también de cómo puede afectar y cómo afectó ya, cómo está afectando la baja de un Miguel Román capital, absolutamente capital en el centro del campo, pero que creo que va teniendo buen sustituto. Y de cómo se queda el panorama, amigos, porque no va a jugar Borja Iglesias el partido de vuelta, ya lo sabéis por esa expulsión. No va a jugar Oscar Mingueza porque efectivamente vio la tercera amarilla, si no me equivoco, y por lo tanto está sancionado. Creo que son ciclos de 3 amarillas. Que me diga por aquí la gente en el chat, Mary G, Manuela Grasso, Dinky Cádiz, cómo está ese panorama, si vosotros lo sabéis. Y creo que hay varios, creo que hay varios así. Bueno, el caso es que vio la amarilla Oscar Mínguez más o menos en los primeros instantes de la segunda parte y no podrá estar en Lyon al igual que Borja Iglesias. Creo que es, si te sacan 3 amarillas a la tercera no juegas el siguiente partido y cuando ya cumples un ciclo, como le pasó a Ilais Moriba, si ves 2, estás fuera también. O sea, ahora mismo tenemos apercibidos, si no me equivoco, a Miguel Román, que ya evidentemente por desgracia no va a poder cumplir la sanción, a Javi Rueda, a Radu y ya está, creo. Y al señor Mingueza, que bueno, pues ya la vio. Pero es que cuidado con el Ice porque está ahí también, que ya cumplió una y no sé si ya tiene otra
O si le tienen que sacar 2 para cumplir esas. Bueno, un lío. Las amarillas, esto es una tomadura de pelo. Oye, acaba la fase de grupos, que son 8 puñeteros partidos, tío. Limpia de amarillas a la gente, de verdad. Es que me parece una tontería. Una tontería. Y luego, claro, oye, pasas a octavos, directo, juegas un partido menos. Es un despropósito, ¿verdad? Bueno, amigos, actualizamos minuto y resultado. 82, sí. 86 ya de partido. Salió Noel, ex del Depor. Celta Fortuna 1. Tenerife 0. Faltan 4 más añadidos para una victoria del Celta Fortuna, que vamos a ver. Evidentemente, si no me equivoco, le queda mucho el Celta Fortuna para intentar acercarse a esa posición de ascenso directo, a esa primera plaza, porque el Tenerife está completamente imparable. Como debe ser, amigos, como debe ser. Por estadio, por entrenador, por plantilla. Una pisonadora el Tenerife. Nada. Pero ojo. A ver. ¿Puedo poner aquí? Así. Ahí estamos. Así está la clasificación ahora mismo de la primera ref. Ya digo, en directo. Quedan escasos minutos para el final de este Fortuna Tenerife. Segundo contra primero. Recortaría el Celta Fortuna. Bueno, pues 7 puntos. Está complicado, ¿no? Está complicado. Vais a permitir, amigos, que beba. Estoy un poco de lado. Y mañana me voy a Asturias. Estoy perdida. Me diréis, ¿qué coño tienes en la boca? Es que, qué cosa más fea, tío. Mira. Parece que me cagó una paloma. ¿Os acordáis de este vídeo? Ahora mismo soy este tío, ¿eh? Atención. Soy este tío. Pero es porque me mordí el otro día y me duele la boca a rabiar. Soy un desgraciado y es que estoy perdido. Man. Ahora mismo soy este tío, ¿eh? Atención. Toma. ¡Ay, qué asco, Dios mío! ¡Qué asco! Soy este tío. ¡Qué puto asco! Bueno, vamos a dejar de ser desagradables. No enchamemos o Malfario con Manchester United en clave Europa League, que no nos trae demasiados buenos recuerdos. Dinkika dice por aquí, mientras no la vea Radu, yo estoy relativamente tranquilo. ¿Cómo? Mientras no la vea Radu, ¿qué? Ahora, Dinky, perdona, ya no sé de qué estamos hablando, lo siento. No sé dónde nos quedamos, pero estoy un poco perdido. Voy a poner aquí. Abrir en otra ventana. Ajá. La tarjeta amarilla. Vale, lo entiendo. Villar ese día. Estoy muy seguro de que Iván Villar iba a dar la cara ese día. Bueno, a ver. Voy a poner aquí a la gente de bien del chat. El señor Alex entrará en cuanto acabe el Fortuna. Quiero pensar. No me digas que no funciona el chat, Dios mío. Otra vez no funciona nada, tío. Estoy del OBS hasta arriba, de verdad. Es que me trae frito, tío. Me trae frito el OBS. Pero ¿sabéis que también me trae frito? Y me trae todavía más frito. Oye, ¿podremos ver el gol del Fortuna? ¿O nos lo tiran abajo? Esto de verdad. Yo necesito rápidamente unas clases de OBS porque esto a mí me está quitando la salud. Os prometo que me está quitando la salud. El puñetero OBS que no me entero, pero de nada. De nada. Aquí tenemos el gol aportado por la cuenta de Grada de Río. ¡Qué golazo, niño! Espera, porque Televisión Española... Cuidado, Pedro, no nos tires aquí el canal, por favor. Ojo. Si vamos parando así a los pocos, parece menos delito, ¿no? A ver. ¡Boh! ¡Boh! ¡Qué maravilla! Es un... Este tío...
es un poco Fran Beltrán, ¿no? En clave... En clave esto de aquí. A ver. Hostia, un 85. Me cago en... ¿Qué pasa aquí? Esperad un momento. Jugada en revisión ahora mismo en campo de fortuna. ¿Qué pelotas pide aquí? Ah. No. Pide un manotazo, supuestamente. Supuesto manotazo. 7 minutos y Marco... Out. Subidón de gemelos. Nada, esto no es nada, ¿no? Está aquí el señor Manuel Agraso también viendo el partido. A ver qué dice el árbitro. Nada de nada, nada. Esto ya es por quemar la ventana de videoarbitraje, pero nada, de nada, de nada, de nada, hombre. No. Bueno, amigos, ¿qué os decía? Que el OBS me trae completamente frito. Pero esto... Estamos jugando hoy con fuego con los vídeos, ¿eh? Estamos jugando con fuego. A getafear. Vamos, hay que apretar ahí atrás que vamos. Esto, amigos, esto a mí me lo vais a tener que explicar. Hablaremos después. Hablaremos después. Vamos a ver. Codazo de Borja Iglesias, que te crió, al defensa del Olympique de Lyon. Estamos de acuerdo, ¿no? Codazo en la cara. Bueno, vale. Segundo 2 de vídeo. Seguimos avanzando. Este buen hombre belga se toca el oído. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Sí, ajá. Vale. Vale, oui, ça va. Vale. Seguimos avanzando. Vale, aquí vemos que le pega un coscorrón, tal. Un rollo aquí, no sé qué. 28. Han pasado casi 30 segundos para que este tío saque una tarjeta. A mí me vais a tener que explicar qué ha hecho este señor y sobre todo qué le ha llegado por aquí en estos 30 segundos. Porque yo lo que veo es una mala praxis del VAR una vez más. Por lo que sea, no hemos escuchado absolutamente nada del VAR. A ver, podemos discutir si es amarilla o no amarilla. No me jodas, acaba de meter el Tenerife, tío. De verdad acaba de meter el Tenerife, tío. Qué pena, tío. Puto Tenerife, de verdad. Al Arenteiro también en los últimos minutos lo jodieron la vida, tío. Joder, con el Tenerife, macho. Bueno, en fin. Volvemos a lo nuestro. Qué pena, tío, qué pena. Qué pena. Oye, es bonita la camiseta del Tenerife. Me cago en la mar. Ay, Dios mío. Bueno. Una putada. ¿Qué le vamos a hacer? ¿Qué le vamos a hacer? Vamos a ver rápidamente cómo queda esto. Aquí que no está ni actualizado todavía. Vamos a ver cómo queda el Fortuna. Ahí le dan el empate ya. A ver, ¿qué queréis que os diga? Yo estoy tranquilo con la posición del Fortuna, ¿no? El Pontevedra que empezaba y que no gana. Tranquilo, no, tranquilísimo. Pero es... Y por nada, tío, por nada, de verdad. Ay, qué gol más estúpido, tío. Qué pena. La para es en propia, tío. Es en propia. No me digas que es en propia. Ay, pobriño. Es en propia. Bueno, amigos, perdón, perdón. Lo dicho. 50 puntos que tiene Fortuna con este empate. Si la cosa sí, se queda así, ni tan mal. Le queda todavía 8 puntos de colchón con el Pontevedra, que veremos qué hace de aquí a final de temporada, que se está desinflando un poquito. Y sinceramente, yo creo que el Celta Fortuna va a jugar el playoff en esa posición. Esperad que están revisando
Nada, el caso es descentrarme a mí y tenerme mirando 50 pantallas. Yo soy el señor del bar a esta hora de la noche. Pero aquí que revisen. Fuera de juego. Ojo. Nada, da el gol. Bocar a ello. Nada, da el gol. Nada, Manuel, nada. Que no hay manera, macho. Que no hay manera. Bueno, pues nos quedamos así. Yo no me voy a volver loco, la verdad. No me voy a volver loco. Estoy muy tranquilo con el Celta Fortuna. Una pena para los que hayan ido. Por poco no fuera de juego, Por poco. Bueno. Amigos, primer equipo. Celta Olympique de Lyon. Creo que hay varios nombres propios que rescatar. Uno, por supuesto, es el de Borja Iglesias, que es un jugador que está empezando a repartir más de la cuenta seguramente. También yo entiendo que llega un punto en que un futbolista se cansa de que le peguen palos a todas horas. Me acuerdo especialmente del Larsen, como se le enganchaban como si fuera un mono de la espalda, porque al final, oye, eres un delantero, mides 2 metros, pues amigo, acostúmbrate a que te peguen palos y a que se agarren de todas las extremidades que tengas y ya está, y no te van a pitar una falta. El otro día, bueno, le pitaron ese penalti a Borja, un poco como la excepción que confirma la regla. Pero más allá de eso, creo que el Panda se tiene que estar acostumbrando a unos rollos que, claro. ¿Eso justifica que con amarilla se te dé por saltar un gol aquí? Hombre, pues yo creo que no. Yo creo que falla Borja, sinceramente. Con lo que se está jugando el Celta, creo que falla Borja, pero creo que por supuesto que falla también el protocolo con el tema del VAR, no VAR y cómo acaba la cosa. Bueno, amigos, espérate porque casi ataca el Tenerife y ya es el colmo para pagar el directo. Vamos a ver si viene el señor Antón. Hablando de nombres propios. Hace mucho que no vemos a Antón por aquí. Hace un par de días dijo, el viernes estoy seguro. Vale, pues hacemos directo el viernes. Creo que no hemos vuelto a saber nada de Antón. Que está muy liado, el pobre hombre. Mario Seijas también está liado. De hecho, hoy viernes es día de currar para Mario Seijas. Pero el señor Alex, en cuanto acabe el Fortuna, aquí estará. Y digo yo, el señor Alex habrá ido a Balaidos a ver el partido, porque entonces estamos apañados. No lo sé. Bueno, el caso, amigos. Nombres propios, más allá de nuestros queridos Antón y Alex. El tema de Miguel Román y Matías Vecino creo que es un debate. No sé qué pensáis vosotros, pero yo sigo dando, sinceramente, a Ilais Moriba titularísimo. Creo que así se lo está demostrando Claudio, que no se casa absolutamente con nadie y sí lo está haciendo con Ilais Moriba, que es uno de los jugadores que más minutos lleva. Creo que es el jugador de campo que más minutos lleva este año con el primer equipo del Celta. ¿Y después qué? No fue un Balaídos. Atención que está Alex en los mandos escuchando. Sí, señor. ¿Qué os digo? Mirad aquí esto. A ver. Aquí está. Os quiero poner, esta es la situación actual del Celta. Nada, no se actualiza. No te digo yo que lo ves, se acaba conmigo, tío. A ver. Así. Vale, lo tenemos. Aquí lo veis. Medio centro. Y si leéis Moriba, Matías Vecino, Hugo Sotelo y meten ahí a Fer López. ¿Por qué no quede tan desangelada la pobre posición de centrocampista? Yo creo, amigos, que, me reitero, Ilais Moriba es un fijo en el centro del campo. A ver qué opina nuestro querido Alex después. Matías Vecino lo hemos visto suplir muy bien a Miguel Román, siendo otra cosa diferente a Miguel Román. Creo que ayer lo vimos un poquito más de... sobre todo cuando el Celta tiene la pelota un poco más conservador, un poco más interior, un poco más de 6, para desplegar un poco a Ilais Moriba. Pero claro, yo creo que podemos quitar a Fer López de la ecuación. Aparece el nombre de Hugo Sotelo por ahí. Yo este final de temporada le pido un puntito, no, es que le pido 2 puntitos más a Hugo Sotelo. Creo que tiene que salir la personalidad del canterano. No sé si incluso Claudio empezará a rescatar alguno de estos figuras que tenemos en el Celta Fortuna.
Vienen partidos ahora que, bueno, veremos qué hacen Betis y Celta este fin de semana, porque ambos se juegan bastantes cosas en la vuelta. Recordemos el Celta con ese 1-1 de la ida, el Betis 1-0 que perdió contra el Panathinaikos de Rafa Benítez, cuando acaba el Celta Fortuna 1, Tenerife 1. Bueno, qué desgracia, Dios mío, pobriños. Lo quito ya. Y yo os digo, para mí la dupla Basilio y Moriba vecino. Es una pena por Sotelo, no sé qué pasa en ese rendimiento, no sé qué pasa en esa cabeza. Pero no lo va a tener más fácil nunca para jugar en el Celta. O sea, rotaciones va a tener que hacer Claudio por narices, por pura supervivencia. Se te ha ido Fran Beltrán, se te ha ido Damián Rodríguez, ha llegado Matías Vecino en invierno. O sea, estamos a principios, mediados de marzo. Que no es un tío que lleve aquí 2 años. Puede tener mucha experiencia, puede estar asentado en otros equipos, pero lo dicho, rotaciones, poca, digamos, o prácticamente ninguna competencia en ese centro del campo. Creo que va a ser un tramo de temporada para ver a un Hugo Sotelo que por lo menos recupere un poco de confianza. Es que no le pido más. Recordaremos todos a principio de temporada cómo estaba este muchacho, que parecía que por fin había despuntado, que era ese jugador capaz de mover al equipo, que tenía unos desplazamientos prácticamente de los mejores de todo el Celta, y que se ha quedado atrás. Se ha quedado atrás y ha tenido realmente oportunidades para hacer mucho más. No lo ha hecho. No sé si porque no ha podido, porque no lo han dejado o porque no ha cuadrado. Pero si te plantas en la Cartuja el próximo domingo y no te planteas que Hugo Sotelo sea titular, tenemos un problema serio en el centro del campo. Y amigos y amigas, yo defiendo enormemente empezar a sacar jugadores con los que no cuentas, como es el caso de Fran Beltrán. Pero si tú te vas a cargar a Fran Beltrán en invierno, o Fran Beltrán le empiezan a llegar pajaritos a los oídos, está Mitchell, se quiere ir ya, deja 4 duros y se pira. Si tú más o menos ves que eso está revoloteando, no te cargues a Damián. No te cargues a Damián. Es que es no sé. Me pareció negligente en su momento y creo que ahora pues el tiempo acaba dando la razón. Se te lesiona tu quinto centrocampista con el cual a principio de temporada no contabas demasiado con que fuera titular indiscutible. Acaba siendo el mejor, como es Miguel Román. Discutible también si el mejor directamente de todo el equipo esta temporada. Y ahora te encuentras con 3 efectivos para 2 competiciones. Sumando además que uno de ellos es Ilais Moriba, que vamos a verlo. Vamos a verlo. Porque Ilais Moriba suma a estas alturas de la película. Espérate, plantilla. No se pueden ver los minutos aquí, ¿no? Totales. ¿No? Rendimiento, info. ¿Lo enseña aquí o qué pasa? Espera que no os lo enseño a vosotros tampoco. Porque me está de coña. Está de coña, claro. Yo estaba viendo esto, amigos. Perdón, no estoy hablando con el aire. Bueno, sí, estoy hablando con el aire, pero con un poco más de... Fortuna 1, Tenerife 1. Sí, lo estuve muy viendo aquí, Arcos. Esto es el cuento de nunca acabar del Tenerife en Galicia. Menuda le dieron al pobre Arenteiro en los minutos finales también. ¿Qué hubiera sido el Arenteiro? Con aquel puntito. Bah. Ilais Moriba, ¿dónde está? Por el amor de Dios. Aquí está. El bueno de likes esta temporada suma la friolera de 2.579 minutos. O sea, ha jugado más ya que el año pasado entero. Ilais Moriba. Nunca en su vida ha jugado tanto tiempo este tío. O sea, pero es que ni en el Barça B. Bueno, es cierto que iba intercalando Barça B con el juvenil, tal igual. Que no, amigos, que no. 2.500, por poner en contexto, 2.579 minutos son bastante... Hay bastante poca distancia con... Y dejo aquí, porque entra la Copa. 3.200. El portero que lo juega absolutamente todo le saca alrededor de 500 minutillos
al bueno de Ilais Moriba. Y no será un jugador, estamos cansados de repetirlo aquí, que precisamente se deje algo en el apartado físico. Es que no voy ni a tocar madera, ni a decirlo, ni nada, de nada, de nada. Pero cuidado, porque fue Miguel Román, esperemos que no sea ninguno más, porque entonces sí que hay que fichar ya. Entonces ya, no sé, que vuelva Crondelli o que vuelva Dani Vaz, lo que queráis, pero bueno, en fin. El señor Alex estaba acudiendo a la llamada de la selva, pero en breves está listo ya para pasarse por esta tertulia celeste hoy, después de el empate, ya no solo del Celta Fortuna, sino de el primer equipo del Celta 1-1 frente al Olympique de Lyon, y tendremos que hablar de muchas cosas. La alineación de Claudio, veteranía, creo que era uno de los, seguramente de las alineaciones más previsibles de Claudio Giraldez en lo que va de temporada, aunque a mí sinceramente el tema Sergio Carreira me pilla por sorpresa, lo admito. El resto creo que más o menos todos podíamos medio intuirlo o incluso clavarlo. Y a partir de ahí, ¿cómo sale el Celta? Porque yo creo que antes de la expulsión el Celta ya se ve pequeño. Se ve pequeño. Es cierto que luego es capaz de aprovechar muy bien esas contras. Creo que se entiende una titularidad de Javi Rueda viendo la manera que tiene de jugar el Celta. Y no solo la manera que tiene de jugar, sino que incluso, oye, llegas a meter a un lateral carrilero en este caso, con esa puntita de velocidad, ¿qué hace? Saque de puerta, prácticamente en tu área, pasan 15 segundos, está el muchacho en área contraria y mete un gol. Bueno, pues yo creo que es una buena historia de lo que podemos definir, o por lo menos lo que queremos esperar casi todos de un Javier Rueda, que como digo vuelve a ser decisivo en este Celta. Creo que había bajado un poquito, ¿eh? Creo que había bajado un poquito Javi Rueda. Creo que no está igual de fresco que a principio de temporada. De hecho, hombre, es cierto que tienes una buena ventaja. Pero que te cambien el 45, no estaba siendo mal partido de Javi Rueda, ni mucho menos. Pero bueno, que tiene gasolina para mucho más, por lo menos habitualmente. Que lo hayan cambiado al descanso, no sé si invita a pensar que no está tampoco en una plenitud física, como sería lo más lógico, amigos. Porque estos jugadores, oye, si tú acaba el partido y estás fundido un día sí otro también, pues yo qué sé, tío. Yo quiero pensar que eres muy profesional, que seguramente lo eres, pero esto tiene que pasar factura en algún momento. A no ser que sea así la Moriba, que estás tocado por una varita, pues sé lo que hay. Me vais a permitir que beba un poco, por favor. Este catarro me cae. Por cierto, dijo Claudio que tenía gastroenteritis. Estáis de coña. O sea, pero esto es real o es broma. Dijo Claudio que tenía gastroenteritis. O sea, me estáis diciendo... Sí que os puedo poner aquí en el chat, hombre. Que me estaba el OBS engañando. Me estáis diciendo que hemos perdido a Javi Rueda porque se cagaba por la pata abajo, ¿no? Se quedó directamente en el baño. Bueno, vaya por Dios. Una cosa que os quiero decir. María Mourinho, que sé que nos estás viendo. Qué bien hubiera estado una banderita de estas más, ¿eh? Ale. Estuvieron bien los fuegos artificiales. No sé si fuisteis a Balaídos ayer. Entiendo que Dinky Cádiz, pues si es desde Cádiz iba a estar un poco jodida la cosa. Pero estuvo bien el tema de los fuegos artificiales, pero se me hicieron un poco escasos. Era seguramente, hombre, seguramente no, 100% el partido más top de lo que va de temporada en clave celta. Mucho más que el del PAOK, aunque el del PAOK fuera una vuelta. Y en el del PAOK, pues no recuerdo si metió música en directo. Sí, contra el Madrid. Pero bueno, unas banderitas, un fuego, un tal. Está bien, no me quejo, no me quejo. Yo estuve en el muro celeste y los tenía detrás, no los vi. Madre del amor hermoso. Hubo dos chavales que llevé yo a Vigo que estaban también en esa grada desangelada. ¿Qué?
Es de verdad, te baja un montón la sensación de partido grande ver una pista de atletismo ahí al fondo desde animación. Ese muro... Uf, uf. Manuel Agraso, por cierto, ¿para León no veis posible que juegue Yago en punta? Pues señor Manuel, es uno de los debates que tenemos que tratar esta noche, sin duda. Porque la baja de Borja Iglesias, creo que hace mucho que no vemos a, Ferran Lludura en punta. No sé yo si Pablo Durán va a ser la solución. El otro día, si no recuerdo mal, vimos minutos de Fer López de delantero centro. Hay que ver qué pasa. Hay que ver qué pasa con esa posición de 9 porque... ¿Por qué? Ayer la gente allí intentamos apretar, pero éramos poquitos. Pues mira, te diré, Arcos, que desde el lado contrario, desde el fondo sur, se veía a la derecha de Radu un único tío allí, todo el partido, todo el tío sentado, un tío allí, honores, ¿eh? El tío allí donde él solo. Pero qué fenómeno, macho, qué fenómeno. Qué fenómeno. Hacían falta 10 así. Pero oye, lógicamente no lo puedes vivir. Pero lo que se ve en vídeos de la gran animación. Oye, no sé si nuestro querido Alex de Radio Marca, por cierto, si escuché Radio Marca Vigo a la 1 de la tarde, pues hay veces que estoy yo por allí diciendo barbaridades. Estuve en la previa de este partido contra el Olympique de Lyon. ¿Por qué no me sale, por Dios? A ver. No lo sé. No lo sé. A ver. Alex Rodríguez. Si busqué a Alex Rodríguez. Esto es increíble. Es que lo vi, creo que fue en sus stories. Ay, no tenemos. Necesito ver un vídeo de Balaídos, amigos. Porque es una cosa impresionante. O sea, a mí las banderas me tocan el nabo para rabiar, porque no veo nada. Y se juntan todas las banderas cerca de la portería. No veo ni el huevo. Pero qué bonitas quedan las banderas, macho. Cuando hay muchas banderas, ¡buah! ¡Qué pasada! Nah, el Celta no sube nada. Nada de nada de nada. Balaídos. Busco Balaídos, atención, busco Balaídos y mira que me sale. Es que... ¿Esto qué es? Balaídos. Primero que veo. Un tuit mío del 2025. En la vieja animación, ¿eh? En la vieja animación, sí señor. En Río Bajo, cerca de Marcador. En Río Bajo. Me gustaba mucho más aquella ubicación, sin duda alguna. Muchísimo más. Era bastante más rudimentario, pero oye, a mí personalmente me gustaba. Que no veo ningún tuit de Balaídos, tío. Ay, pues nada, pues no hay Balaídos. Pues os imagináis cómo estaba esa gran animación, ¿no? Yo creo que ya os lo podéis imaginar. Bueno. Es que lo busco Balaídos y me sale el gol del Tenerife. Nada, Claudico. Nada, en fin, amigos, que no me lío más. Vamos a leeros por aquí un poquito. Oye, vamos ya 37 minutos de riguroso directo hablando con el aire. ¿Dónde está nuestro querido Alex? Alejandro. Mundo Celeste creo que subió Oliveira. Bueno, tienes razón. Si es que si no lo sube Mundo Celeste, ¿dónde va a estar? ¿Dónde va a estar si no en Mundo Celeste? Mundo Celeste, el tío que ni siquiera vive en Vigo, ¿eh? Ah, pero no se ve, puede ser. Uy, este copyright, qué cosa más mala. No se ve, pero bien intentado, amigos, bien intentado. Nada, no pasa nada. Que seguramente hayáis visto todos algún vídeo. Mundo Celeste creo que subió el... Sí, pero.
Aspas sabe jugar de espaldas, aguantar la pelota y dar pases a las espaldas de los defensas rivales para que vengan otros de cara en velocidad. Yo, Manuel, me adelanto yo al debate. No soy demasiado partidario de ver un Yago Aspas en punta. Prefiero ver un Yago Aspas centrocampista, si no hay más. Imagínate que Dios no lo quiera, gastroenteritis de Matías Vecino y de Hugo Sotelo. Jugaría Fer López en el medio. Pero no sé. No sé. Yago Aspas es mejor de revulsivo en el minuto 70. No lo sé tampoco, Manuel. No lo sé. Para vosotros, ¿qué son mejores? ¿45 primeros minutos de Yago o 60? Mover la pelota y que entre un John El Abdelawi desde el banquillo. O que sea Yago el revulsivo cuando el equipo está más cansado de piernas y especialmente de cabeza para intentar aprovechar algún pase. No lo sé, depende también del tipo de partido, si va ganando. Es otro debate, ¿verdad? Bueno, Yago, a ver. Yago tiene que entrar al final cuando haya espacios. En partidos tan físicos de inicio sufre mucho en los duelos. Yo prefiero que entre al final. ¿Dónde fue decisivo? Creo que tampoco fue una jugada brillante por su parte. Pero ¿dónde acaba siendo decisivo cosas de la vida Yago Aspas? En un pase al primer toque con Matías Vecino en la base de la jugada. Prácticamente en área propia. No sé cuánto nos queda de Yago, pero yo creo que lo lleva ahí. Lo lleva ahí. Cierto que tiene gol. Lógicamente sigue teniendo gol. Me da el sueño, Dios. Un jugador que lleva metiendo tantos goles tantos años. Puede ser una temeridad o una inocentada alejarlo del área. Pero cuando el físico no te da, yo creo que no estamos tan lejos de ver un Yago Aspas más centrocampista. ¿Que tiene que para eso tener tres atacantes por delante? ¿O partir de inicio de base de la jugada? No lo sé, porque lo pones de extremo y baja a base de la jugada igualmente. O sea, no sé si el inicio quizás pasa por un centro del campo un poco más dinámico. No lo sé. No lo sé, pero creo que la posición media de Yago Aspas al cabo del minuto 0 al 90, no lo que sale en el dibujo cuando empieza el partido. Creo que, hombre, lo lógico es que queden cada vez más atrás. Igual que otros extremos acaban su carrera de delantero, pues yo creo que este delantero, o que este extremo, podría pasar a tirar por abajo. El señor Alex me está reclamando. Estoy en Discord y no me das entrada. No me das bola, dice. Que no le doy bola, macho. A ver, espérate. Vamos a ver. Hola. Hola. A ver, un momento. No. Espera. Non grites máis, non? Se a cuestión non é gritar. Como se fora a traspasar o wifi por verdad un pouco máis. Señor Alex, ahora sí, en riguroso directo. Aí te vemos ao lado de Enrique. Como estás? Boas noites. Boas noites. Pois hasta o collóns dos últimos minutos. Sí, verdad? Os Vamos, empates aún nos o últimos mércores minutos. co Juvenil, o xoves co León, agora co Fortuna, madre mía, che. Vou desconectar a tele no 70. Sí, se iso valera para algo, estaría ben a cousa. Estaría ben a cousa. Bueno, Alex, que non gañamos para disgustos, tes razón. Entre o Betis, o Olympique de Lyon e o dichoso Tenerife, pues a cousa está como está. Pero creo sinceramente que o teu estado de tranquilidade podería non verse tan perturbado como si podría ser noutros casos. Vamos a falar dese Celta 1 Olympique de Lyon 1. A estas horas da noite xa fai, podemos decir, 24 horas de que acabou o partido. Satisfeito, confiante, decepcionado, triste, enfadado. Como estás?
unha mezcla de emocións. Eu, antes da eliminatoria, xa dixen con moita xente que falei do partido que eu cun empate en Balaídos estaba moi tranquilo, porque a xente decía hai que sentenciar aquí, aproveitando que teñen baixas, non sei que. O Lyon aquí Eu non era un. iba a vir a tumba aberta, o Celta non pode, como canseime de repetir esta frase esta semana moitísimo. O Celta, Claudio, a directiva, porque xa estaban falando que si de super recibimientos, de que si non sei que, o Celta e a directiva non poden tanto a ver, o Celta, digo, xogadores, corpo técnico e directiva non poden tomarse estas eliminatorias como simples afeccionados. Entendo o subidón da afección, fai moito que non estamos aquí e tal, pero tranquilidade, é un partido de 180 minutos e o que di o fútbol Ajá. é que iba a ser para o estilo de xogo do Celta, iso que levo defendendo dende comenzos de ano, para este Celta, para min iba a ser máis difícil o partido de Balaídos que o que hai en Lyon. Por qué? Hostia. Porque o Lyon aquí non vai vir a tumba aberta, o Lyon aquí non vai, vai xogar a ver que pasa. É dicir, non a ver que pasa de meterse atrás, senón con tranquilidade e tal. E o Lyon, a realidade é que non arriscou moito, sempre estaban, aínda que avanzasen liña, sempre tiñan xente atrás e tal, e é unha cousa que creo eu que non se vai dar en Francia. Nos primeiros minutos sí, o Lyon non vai sair a tope dende o minuto 1, pero eu estou moi confiado de que a obrigación en Francia sí que a ten en Lyon. En Balaídos non a tiña e ali sí. E teñen que proponer moito máis que do que propuseron en Balaídos. E creo que o Celta pode facer moito dano aos espazos. Creo que imos notar a baixa de Borja, porque para ese xogo, sobre todo na primeira mitad, Hombre. o balón Hendrik, tápalle a zurda. Tápalle a zurda. E así foi moitas veces, pegoulle 50 veces o defensa. Que digo que así foi moitas veces. O sea, é certo que... Ostras, taparon a zurda a Hendrik unha vez. E foi na segunda mitade. E foi Ristich. Unha. É dicir... Pero si pegou no defensa 40 veces. Escoita. Tapar a zurda de Hendrik non é agardar a que falla o control para a esquerda para salirle. Non. Se Hendrik encárate, en vez de poñerte lateral. Te poñes lateralmente que vaya para a dereita. Pero para a zurda non pode irse esa. Porque para irse para a zurda tería que irse para atrás. Entón, ti te pos así, a par, como se fose a salida dunha carrera de atletismo e que vaya para a dereita. Que si fai un cambio un troco de ritmo para a dereita, tío, sigues. Pero tes que tapar a zurda, e iso só o fixo Rist na xogada esta que vai Hendrik para a dereita e pon un centro ao córner. Sí, señor. Eso foise veces para a dereita, esa vez ou unha que a perna esquerda Hendrik non existe. E non sei por que o Celta non tapalla, cosa que sí, que eu sei que Hendrik hacía o control para a esquerda e o defensa salía, pero iso é tapar perna boa. Es decir, tipo non, para aí, e te pos lateral a él. Se Hendrik é esta columna de aquí, a ver, se Hendrik é esta columna, te pos aquí, a súa par, e que vaya para lá.
Era a única arma que tiña o Lyon. Moito máis de Tolisso, pero estivo moi ben tapado. Recibí un comentario no WhatsApp no descanso de que Tolisso estaba xogando moi cómodo, pero sí, Tolisso estaba xogando moi cómodo. Recital. Estivo moi listo aí porque Tolisso estaba xogando moi cómodo, pero moi lonxe da área. E os que non estaban cómodos é a xente que tiña por diante Tolisso. Entón, aínda que Tolisso tiña todo o tempo do mundo para tomar as decisións porque ninguén le apretaba moito, non tiña solucións arriba, tiña que dar pase atrás ou pase lateral. Entonces, a min gustoume moito o plantexamento do Celta. Logo ven a expulsión Acabouse. e prefiro calarme a boca porque vou calarme a boca. Aínda que sexa ou non sexa, pero do arbitraxe non quero Falaremos despois, Alex. Hoxe toca falar. Analizar como foi a cousa. Eu digo, Alex, despois de todo este análise con columna incluída de Enric, Dinky Cádiz fixo un análise moito máis sesuda e moito máis concisa. Enrique es el Carles Pérez brasileño, solo tiene unha jugada. Bueno, pois a ver se aprendemos a tapar a xogada do Carles Pérez brasileño para cando xoga o Celta na volta. Si é certo que chegou un momento de tapar moi ben do Celta, un gran Starfelt, un gran Javi Rodríguez, que non vin tanto mensaje, nin tanto tuit de Javi Rodríguez, pero creo que estamos vendo outra vez ese central que vimos a final da tempada pasada, un pouquiño antes, e que quizáis que a chegada de Manu Fernández este ano sí que estamos perdendo un pouco máis de foco, e o de Enrique era un pouco, eu creo que xa desesperada, o sea, non sei cuántos disparos, creo que foron 7 disparos de Enrique a porta, o intento de que vaya a porta. Pois un polo menos, que foi o gol. Por eso digo que xa desesperada. Podo mercache o un, pero justamente nun balón que vai fora e parecía que entraba. É dicir, o de Rad, pois, salvou moitas, 5 minutos antes do gol salva unha que non na creo ni eu, pero eso era un tiro fácil. É dicir, eso dá máis pena esa, tío. O que pasa que escapase, pois nada que decir a Radu, pero creo que iso fala do boísimo partido que fixo o Celta, sobre todo defensivamente. Creo que a partir de aí se pode construir un relato de que realmente o Celta pode ser capaz de pasar esta eliminatoria. Eu dáballe na previa un 60% de posibilidades de pasar o Celta antes deste partido. Agora doulle notablemente menos. Doulle un... non sei. Non sei se é moito cambio, pero eu acércome máis ao 35-40 que non outra porcentaxe. Vouche preguntar xa, Alex. Futbolísticamente podes explicar iso? Futbolísticamente podes explicar iso? Máis alá de es que vamos a Francia. Non é que vamos a Francia, é que xa viñemos de Vigo e estamos igual que cando fomos, e sobre todo creo que as baixas, tal como está o equipo de Óscar Mingueza e de Borja Iglesias, pois vanse notar. Non tes o teu partido na casa. O Lyon, creo que todos podemos esperar en que vai recuperar varias baixas. E o tema das baixas do propio Celta, eu creo que con Borja e con Mingueza perde 2 xogadores capitales. O normal para min agora sería que o Celta non pasara a eliminatoria. O normal. Agora ben, confío enormemente en que Iago Aspas teña algunha desas, en que Ferran Yuzulá pois volva a meter un gol dos que mete. Confío enormemente, e isto vai en contra das miñas apostas, en William Swedberg, quizáis máis que nos outros dos anteriores, pero creo que con un pouquiño menos de esperanza do que tiña antes de empezar este partido. Vale, eu non estou de acordo, como case sempre. Bueno, xa, aquí está claro que... A baixa de Mingueza vaise notar solamente se nos poñemos por detrás do marcador. Eu son Claudio, e os xoves, tendo a Mingueza disponible, eu salgo con Rueda e con Carreira. Simplemente porque o Lyon vai meter unha marcha máis. E simplemente porque Mingueza é o mellor lanzador que ten o Celta, pero tamén Javi Rueda e Carreira sorprenden moitísimo de atrás. Entón, é o que digo sempre. Perdón. E confío en Hugo Álvarez tamén. Moi bendito, Manuel. Confío en Hugo Álvarez. Sigue.
E para min, quen é o mellor futbolista dos tres? Actualmente Mingueza, pero se poño na balanza as dúas situacións que ten un partido, que é fase defensiva e fase ofensiva, o 100 que me dá Mingueza en fase ofensiva, e iso que estivo moi ben contra o Lyon, que tamén hai que decilo, o sea, notase a Mingueza cando está enchufado, porque justamente nos partidos que non está frouxo defensivamente é contra o Lyon, pero hai outros que sí. Ainda tendo ese Mingueza en Francia, xa digo, o tanto defensiva como ofensivamente, Carreira e Rueda, que o 10 que pode dar, que o 10 que dá Mingueza e o 5 que pode chegar a dar defensa. Entón, para min, repito, se palmamos 1-0 ao descanso, vou estar dicindo oxalá teñamos a Mingueza, pero para min non partía de titular nese partido e para min a priori moléstame máis a baixa de Borja. Tamén decir que mira que estive pesado eu no partido contra o PAOK de forzar as amarelas que tiñamos que forzar. Efectivamente. E nada, así estamos. Bueno, a ver, eu parto da base de que me parece unha soberana gilipollez o tema das amarillas en Europa. Porque son tres despois dunha fase de grupos de 8 partidos, despois unhos 16avos que uns equipos xogan pero outros non xogan, e ahora te plantas que non sei cando se limpia isto, se en cuartos, en semis ou cando realmente se... Xa me dirás. Castigar aos xogadores por castigar. Bueno, en fin. Aparte son 3, perdes un partido e despois son 2, non son 3, para perder o segundo partido. En fin, eu non sei, Alex, se coincido de todo contigo. O que me parece é que quizáis Sergio Carreira e Javi Rueda pois igual non están para xogar polo menos os dous 90 minutos máis unha posible prórroga. E aí sí que o tema de Mijailo Ristic, pois veremos. Porque no carril rótase moito. De feito, Rueda non ten tantos minutos nas pernas. Sí, Carreira seguramente Rueda con os menos minutos de todos os carrileiros parece a priori que é o que peor físicamente está. Sí, pode ser. Xunto a Mingueza, que tamén uns partidos parece moi cansado, bueno, pues eso é... moi pronto, pero sí, pode ser. Carreira é MotoGP e aí non cansa, pero a ver, o dito, eu dou 50-50, igual que antes do partido de Balaídos, creo que podemos facer moito dano, creo que incluso a baixa de Borja Iglesias eu vou botalo en falta se o Lyon avasalla moito, pero es que se non avasalla tanto, para facer a presión e pillar ao Lyon aos espazos, es que Biliot, nin que agardo que non vaya a Sevilla. Que non vaya, directamente. O Pablo Durán pode facer moito dano, Jutla pode facer moito dano, Hugo Álvarez, que non é por facerte a pelota, es que eu antes de chegar a esta canle, Hugo Álvarez era dos meus protegidos. O que pasa que veo tanto amor no teu que desaparece pero vamos. Por tocar o nabo. Dende moito antes de estar aquí. Podes preguntarlle a Doña, a miña muller, pero Hugo Álvarez creo que tanto polas axudas que pode ter en defensa como sae co balón controlado nas contras e o boto que ten, é o xogador seguramente máis completo nese aspecto dos de arriba. Fer López con espazos pode facer moito dano, es que tenemos moitas, o sea, para min a arma máis débil que temos na dianteira para o partido do Lyon é Aspas. E mira que decir, que Aspas pode gañar o partido en cualquier momento, pero para o estilo de xogo. E logo estou moi tranquilo con Vecino, como dicen dende o primeiro día. Para min Vecino vai ser, o dicen antes da lesión de Miguel Román, para min vai ser moito máis importante que Ilaix. Tiña dúbidas con Miguel Román, pero agora podo decir que vai ser o mediocentro máis importante de aquí a final de tempada, se o respetan as lesións, esa é outra. A Vecino? Estou moi tranquilo, con esa rabia de que
es así o gol, con esa rabia de que nos pongan un belga a arbitrar, pero a ver, es que eu, sinceramente, me di no martes e así no un, e digo sí, Sí, porque eu eu, tiña eu medo, creo que outro sería forofismo, a verdade. Igual eu caigo no forofismo, o, pero o medo que tiña, porque teño moi visto ao León, o medo que tiña é que o Celta eh, eh, deixárase levar por, pois iso, pola atmosfera que hai e tal, e salga a tumba aberta contra o León, en Balaídos, temos que marcar, e se metemos o primeiro ao segundo, e que nos matasen as contras, e irte con cara de parvo, que vimos este partido moitas veces en Balaídos, con 20 tiros á porta e 0-2 no marcador. E aí sí que el Lyon non creo que, o sea, cun Lyon pechado atrás, non no, no, levantábamos ese resultado. Co uno estás dándolle a responsabilidade a eles. Estás dicindo, pecha eliminatoria no teu campo. E o Celta pero, ten moitas armas para xogar ese tipo de partido. pero Non sei. creo Alex, que ainda antes da propia expulsión, home, o Lyon foi superior ao Celta. Creo que hai Eu certo non veo. sometimento ao que non está seguramente acostumado o Celta. Creo que non é o tipo de partido no que máis como se senta o Celta, menos xogando na casa. Isto, un partido de volta no campo do Olympique de Lyon, pois podes pensar nun guión un pouco así, pero eu esperaba sinceramente, e creo que houbera sido un resultado magnífico levarse ese 1-0, que oye, se non te meteron hasta 87 cun xogador menos, pois por que non pensar en que podeche ganar o partido? Pero eu esperaba un Celta máis protagonista, a verdad, sendo seguramente inocente por pensar que, bueno, o Olympique de Lyon é un equipo, non sei, quizás infravalorar un equipo como Olympique de Lyon, que recordemos, se non me equivoco, empatou un partido ou perdeu un partido e ganou todos os demais na fase de grupos, por eso foi directamente a octavos. Bueno, pois a min quedouseme un pouco... O León, para Como? min, non o infravaloro, de feito, creo que por dúas individualidades que ten, ligeramente superior ao Celta, é Que se dicir, non notaron. estou buscando un paquete de equipo, pero para min todo o que se fala do Lyon está fora de órbita. É dicir, poñer ao Lyon como un dos mellores equipos de Europa ahora mismo e tal, non. Da Está Europa League. alcanzando. Da Europa League non consideras o Pero Olympique na de Lyon? Europa League tivo tres que tivo. O Lyon non enfrentou un Stuttgart, non enfrentou nin sequera un Lille e un Niza, que son equipos moi parellos. O sea, o que diferencia o Lyon do Lille e do Niza, e gañamos aos dous equipos, para min, Tolisso e Fofana. E Fofana leva 4 meses fora. E É dicir, Enrique? esas dúas Non te gusta individualidades, pero Enrique? polo demás, o Lyon é un equipo moi bo, pero xa está. Es que eu non vexo un Lyon moi superior ao Celta. Pero Coas veixas sabes que ten o Olympique de Lyon? Un nome e un escudo que tú, eu e en todo o mundo pero coñecen. eu falo E, do fútbol. e sabes quen o coñece tamén? A Federación, neste caso a UEFA, os árbitros que arbitran. É algo que non pasa co Celta. E eu E máis que son belgas, cada vez... que hai máis franceses en Bélgica que en Francia. Non sei, ese análisis de política migratoria de Francia, non sei se é exactamente así. A ver, son países que están ao lado e moitos, Claro. pero moitísima xente belga ten apellidos franceses. Sí, sí, si vamos ter un árbitro suizo agora para a volta, xa verás, se isto é así. Pero claro, xa digo, eu non sei se é tema de nacionalidades ou non, pero creo... Falaremos despois detidamente do tema Borja Iglesias, porque a mí parece unha negligencia xigante e a esta hora da noite que me corrixan no chat, pero creo que non temos ningún tipo de explicación de ningún color. Pero tú ves o partido inteiro. O listón de faltitas de un e de outro, as tarjetas... De un e de outro non, de un. Bueno, exactamente. O tema das amonestacións e demais, a min... Pois mira, que pareceme bastante... Mira que é difícil de dicir, pero pareceume moito máis flagrante este arbitraje que un arbitraje hai apenas 6 días contra o Real Madrid. Con todo o que isto supón.
Bueno, pois non sei si compartes esta opinión. Tú eres unha persoa bastante radical co tema arbitral, non tanto como Antón, que non sabemos onde está Antón, pero tamén lle gusta moito meter baza cos árbitros. Eu creo que o tema do escudo aí que Alex sí que pesa. Home, sí, en iso que di sí, pero a explicación que din eu foi só futbolística. É dicir, quitando escudos, quitando ambientes, quitando árbitros, o sea, futbolísticamente falando. E logo o que dis de que van recuperar moitos xogadores, eu creo que non. É dicir, pode que este Afonso Moreira, que é un xogador vale, pero nin sequera é clave nese equipo, sí que leva unos últimos partidos moi bons, pero tampouco, o sea, cando ten todos están todos disponibles, nin sequera é titular habitual. Sul aínda non comenzou a adestrar co equipo, que sí que, quitando a Fofaná e a Tolisso, o mellor xogador que teñen, e Fofaná sí que antes do partido empezou a adestrar co grupo, pero Fofaná ven dunha lesión de 4 meses. É dicir, cando ti estás 4 meses sin pisar un terreo de No, xogo, no, olvídate. porque vas a adestrar un mércores, non vas xogar o xoves que ven nin 90 minutos, nin o que Olvídate, xogues, olvídate. vas ter ese ritmo e menos co explosivo que es. Xente máis explosiva costalle moitísimo coller sensacións. Entón, as baixas que van recuperar a priori non me preocupan demasiado. Eu creo que se o Celta fai o seu partido, o Celta pode pasar perfectamente. Non somos favoritos, pero pode pasar. Es que é dicir, un gol es que moi se imos 1-2 a Francia é tan sinxelo como decir dou o 20% do Celta, porque cun Lyon que non está obrigado a ganar, que pode agardar atrás e sair nas contras e tal, o Celta ten moitísimo que perder, pero como creo que o partido vai ser ao revés, porque o Lyon ven de ter o 75% da posesión en Balaídos, de ver que 2 nomes máis grandes, que non futbolísticamente, pero en Francia, quen conocen? Iago Aspas, Mingueza, Borja Iglesias e Marcos Alonso, podo decir, ver que Mingueza e Borja Iglesias non xogan e tal, eu creo que vai sentirse superior con máis ou con menos razón e que vai sair sen contemplacións. E ollo a Pablo Durán, ollo a Jonsel Abdelagui, ollo a Billy Otzweber de novo. Oye, a Pablo Durán, moi bendito, moi bendito. Hai que tocar o tema de quen suple despois a Borja Iglesias, que creo que un tema que se aí estará dando algún dolor de cabeza a Claudio Giraldez. Espera un momento, que se vai o Discord, como siempre. Teño claro que faría. Despois trataremos o tema do que podemos facer para ese partido de volta, pero antes, Alex, eu quero che preguntar, xa nos adiantabas, que moi de acordo, ou polo menos de acordo, co plantexamento de Claudio Giraldez. Non aposta por Hugo Sotelo, aposta por Matías Vecino suplindo esa baixa de Miguel Román. Creo que todo. Por favor, que cortouse un momento. Plantexamento do partido de onte. Matías Vecino entra por Miguel Román, creo que todos máis ou menos podíamos intuir que podía ir a cousa por aí. Seguimos sin ver minutos de calidad de Hugo Sotelo e creo que van facer falta neste tramo final de tempada, lóxicamente, ainda que solo sea por falta de suplentes. Entra Iago Aspas por Ferran Jutglà, si o que miramos é o partido como saiu o Celta frente ao Real Madrid apenas 6 días antes deste partido frente ao Olympique de Lyon, e o demais, bueno, pois creo que a gran sorpresa é un Javi Rueda que podías máis ou menos imaginar que podera estar de algún dos lados, sobre todo o dereito, pero eu non esperaba que Sergio Carreira, tal como está Sergio Carreira, fora suplente. E creo que vimos unha boa segunda parte de Sergio Carreira, lóxicamente marcado por xogar noutro tipo baixo outro tipo de características, pero bueno, falando do que é o plantexamento, e por suposto, englobando tamén este 11 de Claudio Giraldez, non sei que opinión te deixa. A ver, eu creo que lóxico, é dicir, a mí non me sorprendeu o de Carreira.
Sí que eu creo que o carrileiro sen temor, non sei, non teño datos aquí, pero eu creo que o carrileiro que máis minutos leva, ou polo menos o carrileiro que máis, que sí seguro, o carrileiro que máis minutos leva nos últimos dous meses. Entón, veso lógico iso, veso lógico que Rueda polo físico que ten e Mingueza por como pode lanzar o equipo e por si tes que ser protagonista xogue. Un momento, un momento, Me un momento, un sorprendeu momento, un todo. momento, un momento, un momento. Podemos ver esa taza en detalle, por favor. ¿Qué é eso? O equipo no cadestro Que non é o Coruxo, que efectivamente. é unha taza personalizada. As fotos que sacamos para o álbum de cromos e tal, pois Sí, señor, coa miña cara fea, co Bebe- escudo do clube e co meu nome. Bebendo a Coca-Cola da sabiduría. Exactamente na súa. Continúa, perdón, que me gustou a taza, Sí, iso un pouco, o sea, non me sorprendeu o de Carril, o sea, os centrais estaban claros, Clarísimo. tamén eu creo que a sorpresa podía estar arriba para ver que quería Claudio. E foi o de sempre, o sea, non sei, para min foi todo lógico, e creo que esa alineación non sorprendeu a nada, a ninguén, No. creo, Creo que por primeira vez en moito tempo era unha alineación que alguén no mundo podía haber acertado. Que con Claudio sabemos que direi que é complicado, pero cada vez empeza a ser menos complicado. Home, clavar a alineación non, pero sí que, oye, ao principio era difícil clavar 5 ou 6 nomes, agora xa te podes achegar máis ou menos aos 9, máis ou menos, sí, 9 acertos. Bueno, lóxicamente, creo que está encontrando o seu equipo tipo. Creo que sae con todo o Celta. Podía especular nalgún xeito querer ir a Sevilla por algo máis. Creo que non, creo que ter os deberes máis que feitos na Liga pois permíteche tamén apostar por este tipo de partidos. Veremos, eso sí, a ver con que nos plantamos na Cartuja. Eu quero pensar que o Betis, Alex, tampouco meterá moita tralla, non? O sea, está peor que a nós, podemos dicir. eu non agardo que meta moita... non sei, es que non sei como están físicamente, igual ten xogadores preparados para xogar 3 partidos en 8 días, pero para min non 7 días, pero bueno, en 8. Pero é un partido Pero eu importante. creo que non, eu con Claudio o teño clarísimo, xoganos que non vayan a xogar en Francia. Para min xoga Álvaro Núñez, para min xoga Mingueza, para min xoga Starfelt. Álvaro Núñez, un bon home. Sí. Para min xoga Starfelt porque físicamente un central non está tan exixido, e as costas sí que igual poño a Manuel a Carlos Domínguez sen medo. Huguito. Fer López e Hugo Sotelo Borja. no medio. Borja, obviamente porque non vai a xogar os xoves, o sea, Borja para min é seguro. Pero tú imaginas... Aspas que jogou só 45 minutos e Hugo Álvarez. Para min arriba Borja, Hugo Álvarez e Iago Aspas, e no medio Fer López e Hugo Sotelo. Eu non creo que vai a repetir Iago Aspas, a verdad. Pero... Hombre, xogou só 45 minutos e para min Iago Aspas non é un titular. Xa, en Francia veremos. En Francia veremos. Que digo eu, de gañar o Celta o domingo ás 8:30 máis ou menos da tarde noite, cando xa remate ese partido, Pois seríamos equipo Champions virtualmente. O Celta estaría en Champions. É que claro, falamos de un partido de veña, que xoguen os que tal, pero vaya partido. Quero decir, podía ser un partido contra o Madrid este finde, non o anterior. Mira o que vou decir. Eu asino pasar en Lyon Conference e perder os seguintes 5 partidos de Lyon. Non, os seguintes 10. Perder os seguintes... Bueno. Vou decir unha cousa. O Genk gañou ao Friburgo. Sí. E o Genk é un equipo inferior a nós, bastante inferior. O Ferencváros 2-0 ao Braga e o Panathinaikos ao Betis. Cuidado. Nestes momentos, os cuartos de final serían contra o Genk
e as semifinais contra Ferencváros ou Ou Panathinaikos. Benítez. Bueno, non creo que vaya a quedar así, non creo que vaya a quedar así, sinceramente. Pero O Braga contra o Ferencváros, es que non son é un dous, equipo de son dous, grandísima creo, calidade, además. pero ollo para remontar 2 goles. Que son dous ceros, además. O Betis, ollo, porque o Betis sí, moi ben adiante, pero atrás, vamos, son unha verbena, para min. Non sei, E o Panathinaikos, os equipos de Benítez sabemos que ben xogan aí debaixo do longueiro. Bueno, non todos, Había O algún que sí que creo que defender vai tamén si. a eliminatoria, o que sí creo que vai dar a volta a eliminatoria o Friburgo. Pero a ver, agardemos, porque o Genk tamén, aínda que sexa un equipo inferior e físicamente en todo o campo inferior, ten xogadores moi rápidos arriba. E teño aí O ao teu querido coleguita Mujair. Mujai, a ver se fai o O favor. teu pseudo coruñés. Sí, señor. Sí, señor. Bueno, pois, a ver, tal como está ahora a película, o cuadro creo que é dificilmente mellorable para o Celta, sinceramente. E ademais vendo que incluso algún equipo como Nottingham Forest empeza a pinchar do outro lado, pensando xa nunha hipotética Sí, final. pero do outro lado, eu Do outro quero lado que xa pasen veremos. todos grandes. Se alguén lle dá por eliminar ao Aston Villa. Decir, para mí non é boa noticia que caigan os grandes, Por? Por qué? porque non quero ao Aston Villa na final. Ah, vale, vale. Bueno, pero con máis razón. Entón, beso máis probable que un Bolonia ou unha Roma gaño Agora entendín. ao Aston Villa que outro. Agora entendín. O sea, Bueno, eu apoio a todos os grandes menos ao Aston Villa. E cando caia o Aston Villa, a todos os grandes menos a outro, quen sexa. Pero os demais os veo gañables. Ao Aston Villa es que é moi difícil. É moi difícil. pero como quedou o Aston Villa? Creo que tampouco foi ninguna barbaridade, 0-1, non? Manol. Manol fora de casa 0-1. Pois xa me dirás, non? Pois, hombre, fora de casa xa gañou. E agora ten no partido na casa, non O sei. Lille. Bueno, vale. Pues a ver. A ver, o Aston Villa. Aston Villa o que pasa é que ten un entrenador que vai ser puñetero toda Moi Europa bo. League. Toda Europa League, estou seguro. Sí, en Liga os ten en Champions, terceiros, 10 puntos máis que o Chelsea, 11 máis que o United, 12 ou 13 máis que o Liverpool, o sea, non é só Europa League. Para mí é un entrenadorazo, actualmente o mellor adestrador español con diferencia. O que pasa que a xente fíxase máis no pedigrí a forma de xogar de Guardiola e tal, pero para min Emery é moito mellor entrenador, adestrador. Ahora non está pisonadora o Arsenal, pero non lle vai mal tampouco Arteta. Sí, pero que Luis digo, Enrique. Emery fixo que fixo co Villarreal, co Sevilla, co Valencia, co Diego Aston Villa. Aspas. Emery nunca tivo a Saka, a Gyökeres, a Havertz, a Declan Rice, a Zubimendi, a Magallanes, a Gabriel, non sei. Arteta, moi bo adestrador, encántame o seu Arsenal, oxalá faga doblete, xa o digo, porque eu en Inglaterra vou co Liverpool, pero se non o Liverpool, o Arsenal gustame moito dende fai anos, a súa forma de xogar e tal, pero vamos, que a min dalle a Emery esos xogadores a ver que fai. Que Emery está aí con Tielemans, con Oli Watkins, sabes, o sea, non é o mismo. Bueno, no, pero malos non son, pero que non son pero ponte a ver a plantilla do Lille, que lle gañou 0-1, que non lle ganou 0-5. Vamos a ver a plantilla do Lille e a do Aston Villa tamén como está a película. Bueno, vamos a facer un repaso de como foi a xornada na UEFA Europa League. Ademais da UEFA Europa League, a Conference, especialmente a Champions, bastante ben apañado o tema desa quinta plaza que pode chegar a Liga Española. Hai que recordar que temos que cruzar os dedos para que pasen os máximos españoles posibles. Sí, incluso celebrar un hat-trick de Fede Valverde, por suposto que sí. Bueno, iso ti. Eu non celebro nada. Eu, se o marco, pois mira, que ben me ven, pero eu celebrar hasta aí non chego yo. No, eu tampouco celebrei moito, pero... No feito dice, me cago en mi puta vida, bueno,
polo menos ben ao Celta, pero que queres que che diga? Se o City clava un 4-0, pois non vou estar triste, sinceramente. Non sei que decirte. E mira O que máis teño egoísta, coa Guardiola tamén, o pero máis egoísta sería querer que gañe o Madrid. Non? O sea, que digo que o máis egoísta para o Celta sería querer que gañe o Real Madrid. No. que hai aquí Bueno, pero que gañe o Madrid acerca a que España teña unha quinta plaza de Champions e no, posterior pero de esa Europa quinta League. plaza a pode dar o Celta gañando a Europa League. Bueno, se gañamos a Europa League me da igual a quinta plaza. Casi mellor que non haya. Repasamos as eliminatorias de momento estes partidos de ida da UEFA Europa League. Por o lado do Celta, Ferencváros 2, Sporting de Braga 0, Panathinaikos 1, Betis 0, Genk 1, Friburgo 0, por suposto ese Celta 1, Lyon 1, e por outro lado Stuttgart 1, Oporto 2, Nottingham Forest palmou 0-1 co Midtjylland, Bolonia 1, Roma 1 e Lille 0, Aston Villa 1. Pois bastante parello todo, sorprendentemente. Creo que os que máis se despega é o Ferencváros contra o Sporting de Braga, que tamén me toca un pouco a nabo, porque, home, para ir a Braga, pois non era mal desplazamento. Tamén tirando un pouco de egoísmo. Pero bueno, en fin. A ver, a xente que quere viaxar por Europa ou gañar a Europa League. Es que uno que eu ese comentario o lin moitas veces, non sei. Pero Es que a xente, no, es que prefiro ir a Inglaterra que a Francia, no, es que Braga a mí se queres dame, non sei. Estambul. E dame o Rostov de Rusia, sabes? Que prefiro iso antes que o Porto que está aquí, sabes? O sea, o Porto é outra historia, pero o Sporting de Braga eu creo que unhos cuartos de O final. Braga pode facer bueno. Bueno, O Braga é un equipo moi similar a nós. O Ferencváros non ten os recursos que ten o Braga e o Celta. Que logo o fútbol é fútbol. Aí está. Xa se está vendo. O Albacete non ten os recursos que ten o Celta. E gañou. Antes de que vayas por aí, sí, pero gañou xa, sí. E o Albacete ao Celta. Non sei se temos que trocar os nosos xogadores polos do Albacete. Eu a priori non. Bueno, cuidado. Bueno. Iba a decir centrocampista do Albacete, pero a verdade non teño nin puta idea. Bueno, en fin. Ademais iba a ser unha faltada a un dos nosos e non é... Ricky Rodríguez. Non é o momento. Ahora está aquí arriba. Que te iba a decir, Ricky? Que non Enrique. A esta hora da noite sígueme parecendo a mesma tontería que me pareceu onte cando salín do partido o tema da expulsión de Borja Iglesias. Creo que é expulsión, pero nunca había unha cousa igual. Non sei, Alex, se hai moito que desgranar neste aspecto, se máis ou menos todos sabemos o que pudo pasar, ou tú pensas que a cousa foi por outro lado. É unha acción que creo que vai marcar a eliminatoria, ou pode chegar a marcar a eliminatoria, e que non hai demasiada, nin siquiera transparencia máis de 24 horas despois de que carallo pasou para que ese árbitro teña que esperar medio minuto para sacar unha tarjeta a un xogador que además vas a expulsar, que tes que ir mangao, xa, nada máis sucede, oye, que dá un codazo na boca, mando pa calle, joder, pero, o toquecito. Deixo-te a ti falar mentras vemos aquí a xogada ou parte da xogada. Es que, como dicen, prefiro non falar dos árbitros porque non. De feito, teño que agora vin un mensaje, teño capaces do meu equipo que están a comentar no chat vendo o programa porque hoxe venre. Sempre teño dito e mañá temos partido e sempre digo que aos árbitros deixalos tranquilos, non protestes porque non sirve de nada. Só quero decir, dende cando o VAR, os asistentes ou quen sexa, métense nas segundas amarelas e custa 30 segundos sacar a segunda amarela. Hasta aí podo ler. Eu vexo os cuartos que al lado súa hai un fora de banda para un sitio para outro e ni así, o sea, ni así falan. Non sei, xusto a nosotros, pois que ben. Pero además o toqueciño ese, o toqueciño así, porque do cabreo que tiña
Eu non vin xogadas, non vin nada repetido, non vin a rolda de prensa pos partido de Claudio, o sea, desconectei totalmente do fútbol hoy, porque onte salín con un cabreo impresionante. Tamén digo, hai moitas formas e non en decisións chave de, de condicionar un partido, e unha delas é que os xogadores de Celta nas disputas, cando damos un balón en longo, non podan tocar a defensa contraria, Efectivamente. porque gracias ao árbitro E ao eso vai árbitro umba, non umba, pudimos umba, umba. pasar de medio campo. E faltas que non eran faltas, que eran disputas. Antes dun balón, meter corpo para gañar a posición. E tíos como Pablo Durán de 1,75 tumbando a Niakate de 1,96. Todas. Que non pasou ni unha. Non fai falta para determinar de atraco un penalti que non é ou non sei. Estas cousas É que eso foden moito. eu creo que Non eso se é pode. realmente onde se nota o peso dun equipo e de outro, porque co tema do Madrid, por exemplo, todos recordamos o piscinazo de Cristiano Ronaldo co toqueciño de Johnny Otto no Bernabéu. Pero o que tú ves cando levas vendo partidos contra o Madrid toda a puta vida son as faltitas, unha e outra, e de repente unha amarilla sin sentido, e un saque de banda. Creo que, sinceramente, aí é onde se ve a doble vara de medir e, sobre todo, que os xogadores tamén se van cansando, porque realmente, oye, que Borja Iglesias se lle colguen da chepa 20 veces, pois fai que na 21 pois igual teña que sacar ese brazo porque estás tos collós, pero non por este partido, sino por moitos outros, por tipo de xogador que e demais. E cando tú estás vendo este tipo de partidos e ves que eu creo que a máis clara é esa que estás dicindo contra os centrales. Chegaba un momento que era indigno estar vendo que un balón por alto, falta. Un balón non sei que, falta. Toqueciño, falta. E digo, pero que fácil é. O sea, non hai ningún tipo de risco por parte da defensa do Olympique de Lyon, porque a nada que non ten un contacto, suelo, falta. Empezar xogada. E así constantemente. Creo que se vimos isto en Balaídos, a ver que somos capaces de ver en Lyon. Pero é que, máis alá do tema de Borja Iglesias, que non sei a que punto pode ser premeditado, ou que pese o escudo, ou demais, me parece simplemente neglixente o resto do partido, tío. É que me parece moito peor que o día do Madrid, que xa é decir, macho. Tes toda a razón, e non só afecta futbolísticamente. Na mentalidade dos xogadores, o que frustra eso aos xogadores completamente do partido. Pero sabes que che digo? Que hai veces que eu penso que nos ven ben, porque somos parvos, pero moi parvos. Porque sempre nos pasa lo mismo, sempre pasa o mesmo. Sacar o codo de parvo tamén. E os árbitros aquí están moi cómodos. En outros campos non pasa iso, están moi cómodos. Outro día, contra o Madrid, a falta de Afer López é escandalosa. E enfrente miña, escandalosa. E o árbitro pita, sí, porque é o Madrid, sí, pero e os xogadores, que carallo fai? Que carallo? E un xogador comiéndole a orella ao árbitro no 90, cando perdes o partido no desconto. E outro, un xogador comiéndolle a orella ao árbitro. Que non digo que salga Radu para que le saquen a amarela e non vaya a Francia, pero Jutla non va. Amarelas, por que non va? Quen sexa que non este apercibido, que vaya ao árbitro, pero es que ninguén toca os collóns e a próxima pitar, hai que teñer un pouco máis, que sí, que somos moi bons e tal, pero es que a liña de ser bo e ser parvo é moi fina. E nos creo que somos parvos. Porque es que, repito, non hai ninguén que le coma a orella ao árbitro. O único é Aspas. E como é Aspas non se lle fai caso, porque leva nos así. Entonces, se ven Aspas, que ven, antes de que diga nada, amarela. E ve. Entón, que fan os demás? Eu recordo, pareceme mal. Pareceme moi mal que haya que llegar a isto, por exemplo, no área. Na área poden meterte unha patada que te fracture na nariz e se non vas ao chan, penalti. Entón, tirarte. Os árbitros non te tires, pero es que se non me tiro non o pitas. Entón, pareceme mal, pero es que hai que tirarse. Me parece mal as protestas. A min dame auténtico noso aos Piqué, Busquets, Xavi, no sé qué, no Madrid, el Ramos, el Arbeloa, todos aí, 6 a por ao árbitro como si fosen pero es que hai que hacer iso. Porque se non o faz, facendo o mesmo, polo menos failo. E polo menos demostra, aínda que non sirva para nada, pero polo menos demostra que tes sangue e que te importa a cousa. Porque es que eu salín do partido do Madrid, salín cabreado co equipo.
Porque non pode ser que non estés protestando, tío. De outro o mesmo, tío. Sí, que son pero non sei, tío, non sei. Es que dende a bancada, es que a veces a min, do que vivo o Celta, pois, joder, digo, joder, os nenos al lado. E o vivo así dende fora, hostia, pois no campo mostra un pouco que te importa. Que eu creo que é un mal endémico do Celta, históricamente, ou por menos desde hai uns anos, o tema de ser pardillos. Pero pasa tamén que a picardía de perder tempo, moitas veces, pasa tamén con eso que tú dis de tirarse, creo que un caso é Borja Iglesias, outro caso é o propio William Schroeder, que seguramente reciban moitas máis faltas das que a veces se pitan por eso de, oye, son un dianteiro centro, ven un balón caído do ceo, teño un tío colgado da chepa como un macaco, pois igual hai que forzar esa falta e non, bueno, é que como é moi alto, é moi grande, pois claro, pois non pasa nada, non pasa nada, e como parte non se tira, nin protesta demasiado, bueno, creo que eso vai tamén no ADN de cada un, creo que eso mermou moito, pois lógicamente o partido do Celta, pero o tema de Borja Iglesias de non dar crédito. O sea, é outra cousa, non é non son as faltitas. É unha nova norma ou unha nova maneira de facer que non se entende e que parece que nin siquiera é correcta seguindo o librillo. Pois sí, eu creo, o sea, eu quen diría isto, pero sabes a quen volto en falta da última Europa League? A Cabral. Cabral era desos que cos árbitros os levaba ao seu terreo. De Cabral, o sea, futbolísticamente para min era limitadísimo. Neste equipo non ten oco, pero simplemente por estar aí nesos momentos. Es que mentras seguimos sendo así de vos, por non decir parvos, vai seguir pasando o mesmo. Hai que confiar en E logo vecino. a cousa dos cuartos en Europa League que só miran para o banquillo do Celta, que para mí Giraldez está moitísimo máis formal do que debería, e o acoso dos cuartos árbitros ao banquillo do Celta en Europa League é escandaloso, escandaloso. Mira que é moi irónico, abrir brazos, sonrisas. Pasa o que pasa. Bueno, en fin, creo que non ten moito máis recorrido o tema de Borja Iglesias. Gustaríame sinceramente que a UEFA, creo que non o fai, pero que fixera algo parecido ao que se fai en España, oye, alabando en certa parte a maneira de arbitrar en España, o tema de vamos a escoitar como é a esa labor en certas xogadas polémicas. Xa digo que creo que non vai ser así. E sí que voto en falta, pasaron 24 horas con moito correctismo e con moita educación, que o Celta solicite ese audio, polo menos, por transparencia, e que non, nin siquiera por señalar. Eu creo que non, ou que expliquen a ver que pasa, porque tarda tanto, porque se leva má a orella, e que pasa nesos 30 segundos entre que pasa a falta e saca o cartón vermello. Pero a ver, pero eu digo, audio para qué? Repito, dende cando vai o VAR a unha segunda amarela? Pois por que eso. o ano que ven, Se o tío está así, e no VAR está dicindo, no. ei, amigo, que a segunda. E aínda que sexa a segunda, o VAR só é chamar ao árbitro para que vexa a xogada. Esa é unha xogada de interpretación ou non? Claro. E por que non interpreta o árbitro? Que é o que ten que interpretar? Porque o árbitro non o veu, porque senón non sacas non sacas a amarela. Entón, quen ten que interpretar? O árbitro. Pero es que a pantallita non pode chamar. Entonces, quen expulsa a Borja Iglesias? O Linier. Pero claro, sería unha opción. Expulsan a Borja Iglesias e va. Claudio di dos palabras ao árbitro e falla así, e os demais pois volta para a portería. Vai pasar. Pero que non sei, se inventanse as regras con nós. E mira que non me gusta falar dos árbitros cando perdemos o tempo, pero es que hai cousas, es que para min pasan cousas irracionais completamente. Entón, non entra o VAR nas segundas amarelas, e entra. As xogadas a ten que interpretar o árbitro, pero non sabemos quen a interpretou. Che digo yo desde fora que penso que pasou, porque foi un golpe, que o árbitro veu un contacto normal e teño dúbidas incluso que alguén le falase, que foi aí porque foi a ver ao tío
e cando ve ao do Lión no chat exagerando, vai a Borja e amarela. Porque, non sei, que sí, que fai así, pois porque pois por facer algo, porque es que non pode sacar un cartón amarelo despois de 30 segundos. Pero que vin, eu veo que o árbitro pita falta. Está tan normal. Vai preto do xogador do Lión e cando está co xogador aí é cando saca amarelo. Non sei, pero es que non quero alterarme. Eu quero cambiar de tema, sinceramente. Sei que non levo o camiño ao programa, pero non quero hablar de árbitros porque onte Estámoslo vendo ao lado, pero que non ten ningún sentido, Alex. De verdad, non ten ni puñete... Bueno, espera, non o estamos vendo porque non funciona. Me cago. De verdad, acaba conmigo esto, tío, por Dios. A ver, un segundo. Vale, aí está, ahora sí. Non ten nin pés nin cabeza. O sea, é unha cousa tan extraña. Pita falta. O árbitro vaixe. Algún do León empezas a comer o árbitro. Aparece o Toliso para por calma. Dase un rodeo. Acércase. que os don protestan. Acércase a Borja Iglesias. Pasa como Pedro pola súa casa. Vaise de Borja Iglesias. Dá tempo a meter repetición. E cando volve da repetición, roja. Que impresionante, tío. É que isto tan mal feito que non dá nin espacio a moita dúbida. Bueno, en fin, que ten razón, que non hai moita máis volta que darlle, que unha baixa sensible, que no minuto 53 de partido isto decanta notablemente o de vir da eliminatoria, penso por desgracia, que o Celta... que houvese sido un 0-1 ou un 2-0. Como? Un 0-1 non un 2-0. expulsan a Borja Iglesias e que houvese sido 0-1 ou un 2-0. Home, 0-1. O fútbol é incerto, pero eu 0-1 difícil, porque xa meter o Celta. Moi poucas dúbidas marcado o segundo gol. Moi poucas. Non sei, creo que estaba ben entrando o Celta por o lado de Carreira e poderamos haber visto outra historia, pero lógicamente converte o árbitro nun protagonista principal do que foi o devenir, xa digo, non só do partido, sino eu creo humildemente que vai marcar a eliminatoria esta expulsión. E falando do 2-0 e do 1-1, é algo que non contestei, que dixiste antes, que o Lión foi bastante superior. Non, porque o fútbol ten dous fases. A fase con balón e a fase sin balón. E casi que diría que é máis importante como xoga sen balón. E sí, o Lión, o que dicen moitas veces eu na contra, ao principio de tempada, cando discutía con Mario, que eu decía, sí, que o 70% de posesión o que queiras, pero es que non creamos peligro porque non sabemos atacar bloques baixos. Pois es que eu estiven tranquilo todo o partido. E decir que un equipo é superior a outro cando non creas peligro por moito balón que teñas, pois non sei hasta que punto está sendo superior. Igual xogábase ao que quería o Celta, a non pasar apuros, e a que teño, a meto, e así foi hasta a expulsión. Entón, bueno, creo que podemos falar un pouco de todo, Creo que xogar no primeiro tercio do campo, especialmente na segunda parte, lógicamente, por esa expulsión. Pero creo que hai certos tramos de partido de sometimento do Olimpia de Lyon que non creo que o Celta se sinta cómodo e este provocando eso para salir como un correcais despois. Pero... non sei se gustaba iso a Claudio, pero que o Celta cómodo ti dende a grada estabas acollonado como podías estar. Pois eu sí. Eu sí, sinceramente. Eu sí, pero porque ter este tipo de equipos cerca da portería... Que a única arma que tiñan era a zurda de Hendrik. Xa, pois a zurda de Hendrik nun tiro, vamos a decir, humilde. Pois mira como acaba a zurda de Hendrik. Por iso digo que a única arma era a zurda de Hendrik. Un compañeiro do grupo de WhatsApp preguntoume antes do partido que cal creía que era a chave do partido. Eu dixe controlarse o xogo por dentro, e creo que o Celta o fixo moi ben, controlar, porque ao non tener a Fofaná e a Sulk, o Lión xoga moito por dentro, e aínda que Sulk parta da banda, sempre vai para cara dentro, como Iago Aspas, por así decirlo. Controlar o xogo por dentro, e que Starfelt teña moi controlado a Yaremchuk, porque ao non xogar, se tapas ben o centro,
ten que salir as bandas, a súa Tolisso llegando, e Yarenchuk no área, Starfelt controlou a Yarenchuk, e o Celta controlou o xogo por dentro. E eu estaba moi tranquilo, porque eu creía, a ver, non vou, eu que son un enamorado de Claudio, non vou poner en tela de dúbida que non haya traballado o León e que non sepa o que fai Hendrik. Pero vamos, que eu vin menos de 10 partidos de Hendrik e sé de que pie cosea, precisamente do dereito. Literalmente. E non sei, es que é un xogador que, repito, gustaríame para o Celta, porque esa fame que ten de gole que o intenta, e ten unha zurda brutal, e ten 18 anos, e ten moito marxe de mesora, pero é un rapaz que se tapa súa dereita, non sabe facer nada. O sea, se tapa a dereita, se tapas a esquerda, anulas ese o xogador. Entón, eu pensaba que Claudio diría, Hendrik sempre que vai a dereita se queres. Bueno, que eu tamén entendo que no minuto 87 correndo media hora cun xogador menos. Non tivo sorte, pero foi todo o partido. Eu, cada vez que teño a muller e a Alison, se queres, porque hoy es venres, es que xuro pola vida dos meus fillos que máis como de Chacho. 20 veces o partido ten 90 minutos e máis de 20 veces en Balaídos estaba eu gritando e berrando a izquierda. Sé que non me escoitaba o Marcos o Mingueza, pero cada vez que recibía a Hendrik, a la izquierda, e Hendrik facía o recorte hacia la izquierda. Vale, la izquierda. Es que, joder, es que o fútbol, cando se fan cosas lóxicas, é moito máis sinxelo do que a xente pensa. Non é sinxelo marcar a Messi, a Mbappé, a Vinicius, que Vinicius sí que pode ir, aínda que non teña unha esquerda brutal, pero sí podese ir para a esquerda e logo crear perigo. Pero es que Hendrik non. Aínda non sei dentro de unos anos, pero Hendrik se fai o control para a dereita o anulas. Entón, non sei por qué o do Celta non se poñía a la par. Sí, poñíase delante seu, repito, e cando facía o control para a esquerda, salía. Pero es que non é tapar a perna dereita. A perna é decir, tú por aquí no vas, vete. Eu era dianteiro, pero eu vi na mesa de adestrador, o sea, explicar como tapábase a perna de un. E non sei. O sea, tapar a esquerda e tapar a esquerda, poñerte a súa esquerda e deixarle todo o camino para a dereita libre. Nada máis. E cando tire para a dereita, o sigues, pero sigues tapando a esquerda. Bueno, despois e aí temos un pingüino con un libro na cabeza. Despois desta masterclass de esquerdas e dereitas que frusteime moito. Co que eu estou de acordo, co que eu estou de acordo. Espera un momento porque, claro, hai que porse de pé, prácticamente. Nada máis e nada menos que entra en riguroso directo Antón García Fernández. Boas noites. Boas noites, Pablo. E Alex, viña escoitándoos no coche e, bueno, primeiro é disculparme por toda esta ausencia ben longa. Onde estiveches, Antón? Onde estiveches todo este tempo? Pois estiven aí escondido por diferentes razóns. No. Pois con diferentes cuestións persoais de traballo e tal, pero finalmente, pois, despois dun partido tan importante, un partido que, ademais, a min me deixou con tan mal sabor de boca polo resultado e porque semellaba que estábamos a punto de chegar a unha victoria prácticamente impensable pola situación do partido, non necesariamente por nada máis, senón porque o Celta tivo que loitar moitísimo contra prácticamente todo, incluído o árbitro Lambrecht. Pois é un placer poder estar de volta, en que sexa só uns minutos por aquí para saudar a audiencia, a ti, Pablo, e por suposto, Alex tamén, e a Mario, aunque non estea hoxe, que bueno, sei que adoita estar por aquí. Mesmo se non puiden estar por aquí, eu escoitaba os programas en diferido, así que, bueno, pois sempre me gusta poder pasar un rato con vosco. Oye, e véxote, a ver si podes baixar un pouco a cámara, véxote ben equipado. Sí, bueno, isto é do pufo totalmente, como podes ver, non? Non é... No. É que non, evidentemente,
isto é menos oficial que un partido sen árbitro, o sea, claramente isto está sacado non sei de onde, pero teño a dende hai, non sei, o mellor 15 anos. Os meus sogros agasallaron hai tempo nun cumpleanos ou non sei, nun Nadal, e non sei onde atoparon realmente, pero aquí está, Celta de Vigo, célticos ademais, sí. O sea, O sea, un regalo e tú, Antón, dicíndolle que é menos oficial non, eu non lle dixen nada. que é Eu máis pirata que un partido sin árbitro. Non, hai que ser agradecido e ademais cando Está ben, está bonita, joder. Pero teño que dicir que estaba totalmente sorprendido cando recibín, porque digo, isto non o tiña visto eu nunca. Este escudo do Celta que parece do ano 28, 29. Pero está fantástico. A verdad. Cando ainda vai algo de frío. Bueno, Antón, pois non sei se por entrar un pouco en materia, xa digo, entrando un pouco en clave Celta-Lión, non sei con que sabor de boca acabaches tú de ver o partido no día de onte. Aquí pasamos a por diferentes estados de ánimo. Pola satisfacción, pola decepción, polo enfado, por a esperanza. Non sei como estás tú. Pois houve diferentes fases do partido e despois un momento no que o árbitro se cargou totalmente a contenda, non? A ver, o Celta sobre o papel é inferior ao Lyon, iso para min está claro. A min non me gustou do Celta que tivo moi pouco balón, non? Eu agardaba, pois, a lo menos un pouco máis de posesión, pero tamén teño que dicir que vin o Celta moi ordeado en defensa, e un Lyon que tiña moito balón, pero o que facía co balón era moi previsible realmente, non? Centros aí, remates de cabeza que, bueno, algún sí que creou algunha ocasión clara, pero moi pouco, non? Aí cara ao final ese paradón de Radu que podría ter sido xa o empate, pero eu vin disparos dende fora, que é o xeito de romper pois ese bloque baixo, pero pouca, non sei, falaba cun amigo francés recentemente, onte mesmo, despois do partido, bueno, falaba, escribía por redes sociais, el dicía que realmente iso tiña un pouco que ver coas baixas, que tiñan bastantes baixas, pero ao mesmo tempo un equipo que en principio é superior ao Celta, pois demostrou ben pouco co balón nos pés. Tivo posesión, pero que fixo en esa posesión? Pois moito menos do que eu agardaba, iso é o que teño que dicir. E despois, bueno, pois cando o Celta se ve cun xogador menos, despois de ter marcado un verdadeiro golazo de xogada, despois de ter unha oportunidade clarísima para que Borja puxese 2-0, pois claro, xa foi un partido totalmente diferente, foi un partido de supervivencia, de tentar manter custe o que custe ese 1-0, e finalmente pois non saiu ben porque, claro, xa di ese dito castelán, ¿no? Tanto va el cántaro a la fuente, pues finalmente un Radu que estivo magnífico durante todo o partido, pues tivo un erro lanzándose mal, o balón colouse por debaixo do seu corpo e estragou unha magnífica participación no partido, ¿no? Que é tamén o fado dos porteiros, ¿no? Que como teñan un erro importante ao final, pois tiran pola borda todo o bo traballo que fixeron. Pois esa máis ou menos é como eu me sentín, e sobre todo decepcionado porque estivo moi preto esa vitoria. Exactamente. O cántaro acabou rompendo, pero antes de que rompera o cántaro, cada vez que Enrique se acercaba á portería do Celta, atopábase, atención, isto de aquí, un montón de xente vestido ca camiseta do Celta, e veña xente. A ver, isto a esta hora da noite, que estamos aquí xa apagados, medio con sono, pensando en que íbamos a facer mañá, e aparece Antón por un lado, e de repente Alison e Tupac entran en escena comendo o que parece un limón. Que é iso? É un limón! Pero que fan estos nenos comendo limón a esta hora da noite? Eu creo que nunca comí un limón. Oye, ¿de dónde ven? Su estómago fuerte. ¿De dónde ven esa moda de comer limón? Que para que o ácido vaya para dentro e non para fora, non? Ahora que estamos falando do árbitro.
As chuches non as tocan, pero a fruta, todo o que queiran e máis. Home, pero unha cousa é comer unha Os mazá, nenos non? comen caramelos de limón e estes o limón directamente. Eu limón comía de gominola, non? Pero así ¿no? En frío un limón ácido non sei se é o mellor. O que non rematou xa, Ostra, pero que acaba de todo. E as pepitas? Home, as pepitas tíralas fora, non, Alison? Obviamente. Obviamente, para plantar un limoneiro. Hai que plantar un limoneiro a esta xente na porta da casa. Hai que falar inmediatamente con Abel Caballero e que solucione isto. Bueno, pois non sei, voulle preguntar a Alison que tu Tupac ainda está comendo. Alison, tú como estás despois do partido de onte? Estás triste? Estás contenta? Tes esperanza? Saliches enfadada igual co teu pai? Pois feliz por unha parte, pero por outra decepcionada. Pois claro, eu creo que representando o sentir do celtismo, decía Antón, esa vitoria que non estuvo tan lonxe, cun xogador menos que teña que ser no minuto 87 de rebote, co xogador que levas tapando ou medio tapando, tanto como lle gustaría a Alex non, pero medio tapando todo o partido, ten que ser desa forma. Ademais, creo que podemos falar incluso do primeiro error grosero de Jonas Radu no que vai de tempada. Bueno, pois a mala sorte ten estas cousas que ven no peor momento. Eu sigo sendo optimista, un pouco menos, pero por facer a todos partícipes, eu dáballe un 35, voume subir un pouco máis, a 40% de posibilidades ahora mismo que ten o Celta de pasar esta eliminatoria. Antón, que número lle das do 0 ao 100 de posibilidades ao Celta de pasar esta eliminatoria? A ver, eu non tiña moitas esperanzas de pasar a eliminatoria para comezar, porque vexo que o Lyon sí que é un equipo mellor que o Celta, non? Entón eu agardaba competir, cousa que se está a facer, non? Mesmo neste partido, xogando con menos, pois o Celta competiu, fixo o que puido. A min, repito, preocúpame o feito de que nos dous últimos eu penso que o Celta vai telo moi difícil. Algúns efectivos, xogarán a casa, será unha verdadeira caldeira ese estadio Será. francés. Bueno, eu voulle dar pois a porcentaxe da posesión da primeira parte, non? 35% de posibilidades pro Celta e 65% o Lyon. Pero, claro, disto falaba eu con meus alumnos hoxe, non? Porque, claro, levaba isto, entón, pois sempre aproveito para falar do Celta, do partido e tal e cual. Eu dicíalles que realmente unha dos atractivos do fútbol é esa indeterminación, non? Que pode ser que o Celta teña 35% e 65% outro equipo, bueno, pero o partido hai que xogalo e calquera cousa pode determinar un partido. Pode haber unha expulsión, pode haber calquera cousa que cambia as cousas, non? Entón, eu vou lle dar 35% o Celta, pero eu vou ver o partido coa ilusión de pensar que todavía hai opcións, porque cando o Celta ten o balón, move o balón, busca os espazos, marca un golazo como o golazo de Rueda a pase de Vigo, non? Que golazo. Así que, bueno, pois eu agardo que haxa sorte e que, sobre todo, que o Celta teña un pouco máis o balón e que haxa un árbitro moito mellor que Lambrecht. A ser posible, eso é unha petición que eu me sumo humildemente desde aquí. Claro, porque dicía algún, bueno, un árbitro belga para un partido dun equipo francés, non ten nada que ver. Se o árbitro é bo, se o árbitro fai unha boa arbitraxe, pois non hai problema. Este árbitro simplemente non fixo unha boa arbitraxe. E moitas veces eu critico os árbitros españoles con toda a razón e despois ás veces pois tamén hai árbitros europeos os que hai que criticar, non? Hai problemas en todos lados. Exactamente. Pero é curioso, Antón, que casi sempre tocan o Celta, macho. Mira que xa ten que ser casualidade. Pues sí. Mira que será por equipo, macho, será por equipos.
Bueno, pedimos a xente tamén no que Tupac segue acabando o limón que nos diga un porcentaxe. Que porcentaxe ten o Celta de pasar esta eliminatoria despois do 1-1 inicial? E paso o turno a Alisson. Por- Como? Alisson, ¿Qué? Do 0 ao 100, eh, que se ves porcentaxe? de que pasa o Celta a eliminatoria. Pois a ver un pouco difícil. Porcentaxe, a ver, de 0 ao 100. Ao 50. Ao 50. Bueno, 50. Bueno, ben. bueno. Quanto é o seu pai, Como está a eliminatoria? Empatada. Por lo tanto, Claro, agora está empatada, efectivamente. mitad para un, mitad para outro. Que vos? Tú ainda te mantés neses, Alex? Ainda Eu te... como a ti. Como? Eu como a ti. Igual que a ti. O 40. Non. Ti subiste un 5%, eu tamén. Oh, 55 para o Celta. 55 para o Celta. bueno. Bueno, o sea, hai que ter ilusión. Repito, a importancia de como creo que vai transcurrir o partido. A ver. Con un 2, ao Celta daría un 20, un 15%. Con un 1, e co Lyon tendo que propoñer, eu doulle ao Celta 55%. Se sae o Celta a propoñer, que creo que non vai pasar, o 55% é para o Lyon. Eu creo que este partido o gaña o que menos balón teña. Acabar, es que eu quero acabar o da posesión abúrreme. Que abúrreme dende Guardiola. É dicir, que posesión tes? O sea, de que sirva? Por que a xente fíxase máis na posesión e non nos expected goals? Eso. Porque o Celta tivo máis expected goals deses... Pouco máis, 0,02 creo, pero tuvo máis. Entón, de que sirve esa Sí, posesión? señor. Estou de acordo, pero por eso digo que é o que se faga co balón coa posesión, e por iso a min o Lyon, con tanta posesión, decepcionoume bastante, non? Porque eu agardaba bastante máis, sobre todo porque facían unha moi boa presión, tanto na primeira parte como, por suposto, despois na segunda, pero despois, cando tiñan o balón, as xogadas eran moi limitadas, non? Como que tiñan pouca imaginación ofensiva, non? Este amigo francés dicía, bueno, que faltaban moitos xogadores tal, cando en Lyon vai ser diferente. Bueno, xa veremos. Pode ser ou pode non ser, pero eu estou de acordo con Alex. Non é a posesión por número, senón o que se fai co balón cando se ten o balón nos pés, non? E que xogadores van xogar en Lyon que non xogas en Balaidos? Pregunto, Pois non sei, realmente, non. Porque Sul non creo que sea titular, Fofana nin de coña, Afonso Moreira, pero non é... Non sei. Es que non sei que tamén é certo vai trocar o 11 do Lyon o 11 que saca un Balaidos. A xente di, recupera. Bueno, non sei se recuperará, pero tamén é certo que houve un pobre rapaz que entrou 3 minutos e saliu lesionado. Veremos se non é unha baixa máis ainda da que viu aquí. Ostras, 3 minutos. Ademais, pintaba bastante mal, porque foi... Non sei realmente que era o que tiña. Bueno, falo do paisano do Lyon que entrou 3 minutos e saliu lesionado. Sí, que xogou prácticamente nada, metade, sí. Non sei quen é, porque aparte teñen uns números máis altos, macho, que non sei se era o 47 ou unha cousa así. Sí, era un número alto porque era dos que non, bueno, dos da canteira, claro. Non sei se vai así eso, Antón, co tema dos franceses. Aquí un pouco máis así, pero había algún 99 e tal que non sei se isto, sabes, quero dicir que isto vai de outra maneira. En México teñen triples números, 230 e algo. Triples números? Sí. Cousas rarísimas que vexo ás veces na Liga MX, sí. Que necesidade. Bueno, cousas veredes. En fin. O Pachuca de Fallanos, Irving Lozano, creo que tiña os 719, algo así. Sí, pero cousas rarísimas que non sei con que teñen que ver. Claro, entonces tú imagínate, eres Pachuca e dices, vou ter un detallazo con Irving Lozano. Vou retirar o 719. Ninguén vai poder usar máis este número. Queda de puta nai e das completamente igual, vamos.
Porque ninguén se vai Deben ter acordar. cartóns deses pros cambios con, non sei, Si, esa é 6 ou outra. 7 números, non? Para poder facer o cambio. Esa é outra, Non sí, sei. señor. Sí, señor. Bueno, por rematar un pouco con este partido que xa é historia valga a redundancia da historia recente do Celta, vou vos pedir, Antón e familia feliz, familia limonera, 2 MVPs e 2 pufos do partido de onte. Quero consenso nesa familia. Mentres Antón, por favor, empeza Sí. as túas opcións. Para ben, vamos a empezar cos dous máis destacados para ben. Creo que hai Pois onde os elegir. MVPs para min son, bueno, un deles Starfelt, sen dúbida. Ajá. Gustoume moito Starfelt e ademais penso que ese orden na defensa tivo moito que ver coa súa presenza aí atrás ben forte. Tamén Marcos Alonso estivo ben, pero a min gustoume moito Starfelt en particular, gustoume Williot, así que vou poñer os dous suecos, Williot e Starfelt. Penso que Williot, cando o pouco que o Celta tivo o balón, foi dos xogadores do Celta que tentaron cousas e ademais deu unha asistencia de gol. Gustoume tamén Vecino no centro, o único realmente no medio campo que foi, eu penso, destacado. Pero bueno, deixamos a Vecino para outro partido no que se desenvolva máis. E vou poñer a dupla de suecos, Starfelt e Williot Svedberg. Moi ben. Familia feliz, hai consenso por aí? Non, con un xogador sí, pero con outro non. Pero así decimos. A ver, mención honorífica. Para onde están os teus? Matías, Vecino. Moi ben. Eu con que non estou de acordo, a ver quen. Errado. Que tamén é boa opción. Houbera sido MVP, Sí. exactamente. A xente quedase co gol que come e a xente Claro. quedase tamén co que salva antes, pero foi moi importante tamén saindo a todos os balones aéreos, que estivo inconmensurable. Totalmente certo. Por esta paterna, aínda que errou nun gol, pero bueno. Claro, pero errou ben. Outros días Por iso dicía algo do fado dos porteiros antes, porque realmente fixo un bo partido, pero despois tivo un erro. Sí. Pois iso, para Alisson, Radu e Matías Vecino, e para min, Matías Vecino e Javi Rodríguez. E mención especial para Billy e Starfield. Moi ben. De acordo tamén, na verdade, sí. Pois eu... Aspas. Para Tupac Aspas. Bueno, bo pase a Vecino no gol. E que máis? Non se escoita, non sei por que. Aspas. Bueno, pois con toda a razón do mundo, quen somos nós para dicirlle nada ya agora? Xa está. 45 minutos máis que suficientes. Claro, tú mira, 45 minutos victoria do Celta, 45 minutos sin Iago Aspas. Mira, mira algo máis. Quen máis? Ei. Que mira. Salió un anuncio que gustaba. A ver, ¿quién? Se quedó pillado. Bueno, así está toda a audiencia cos anuncios deste canal, sí señor. Maravilloso. Patrocínense aquí. Nada, bueno, vámonos a guardar pos pufos. Eu comparto a medias. Gustoume o tema de Vecino, pero xa está moi repetido. Xa mo levantou Alisson. Voume quedar non sei realmente con quen quedarme. Estás a pensar máis co árbitro para a segunda Exactamente. É a nova. A ver que me dice por aquí. Vale, vou decir. Javi Rodríguez 1. Gustoume enormemente o partido de Javi Rodríguez. Personalidade, además, como central. E ademais vou decir Carles Starfelt. Voume quedar con 2 defensas.
Creo que Ben, só así se entende. Quizáis podería quitar a Javi por Radu, pero é que ese gol do final teno que lastrar. E é unha putada, porque un no, dianteiro mete 2 goles e falla unha porta vacía e o MVP, o caso contrario, faz un partidazo pero fallas un, pois non eres MVP. Pero bueno, a portería pero creo que ten é o que... sentido porque foi un partido bo do Celta en defensa, entón Sí, claro, é sí, sí. normal que... Moi ben. Os pufos, Antón, continuamos. A min non me gustou nada Ilaix Moriba, realmente. Foi quizá dos xogadores que menos me gustaron neste partido. Eh, Podería criticar un pouco a Borja por xogarse aí a segunda amarela, pero tamén é certo que levou moito Borja. Estaba desquiciaron moito e o árbitro sobre todo desquiciou máis, non? Sempre le. Entón vou dicir Jutgla, porque Jutgla cando saiu, o sea, realmente Impresionante. non aportou absolutamente nada, non me gustou nada Jutgla neste partido, e mesmo hubo unha situación na que tiña o balón no seu propio campo e lanzou un patadón para o córner Sí. que o comentarista aquí en inglés dicía what the heck was that? Que foi iso? Eso, Porque eu tamén pensei máis que ou que menos pasou? dixen eso. Mira, Antón, que máis ou menos dixen eso tamén, fíjate. Tamén dicía o comentarista que o segundo cartón era a soft yellow, ¿no? Unha amarela moi suave realmente, moi rigorosa, ¿no? Pero sí, eu diría Jutgla, e dame pena realmente, porque realmente Jutgla é un xogador que está nun intre pois non moi bo. En este partido en particular, pois non, penso non aportou moito, pero dende logo Ilaix Moriba leva unhas semanas Sí, bastante complicadas tamén, O que pasa é que con Ilaix Moriba, claro, poste a mirar o banquillo e agárrate a Ilaix Moriba todo o que podas, porque se non é Ilaix Moriba, Claro, a ver quen é. efectivamente. Entendo que non poda ter ningún toque Ilaix Moriba por falta de efectivos e porque non puiden pasar no programa no que por derradeira vez íamos falar de Beltrán, pois eu menciono, non está Beltrán, agora Román está mancado, así que, claro, Bueno, non hai opcións aí. eu acórdome máis de Pouco Damián que de Beltrán, Antón, direi. Sí, bueno, Román, evidentemente, é unha perda importantísima nestes intres polo momento de forma no que estaba, non? O mellor. Porque realmente os recambios non están. Así que, claro. Exactamente. Alex, que Ale. ganos os teus dous pufos. Para mí, Borja Iglesias e Jutgla. E podería eu ter dito Borja Iglesias tamén, estou de acordo. Porque coa súa experiencia tamén temos diferentes varas de medir tamén, e non digo polos que estamos nesta calde, senón o celtismo en xeral, porque, por exemplo, o que fixo Hugo Sotelo con 22 anos e o que fai Borja con 33, e un non pasa nada, Sotelo botábase todo o mundo en riba. Entón temos que ser un pouco máis xustos. Repito, non o digo por vos, pero sí, o sea, extrañame porque moita xente saiu defendendo a Borja, pero a ver, coa experiencia que tes, a min pareceme menos grave que o faga Hugo Sotelo coa súa xuventude e non estar na Europa League na súa vida e tal, que un pouco da experiencia de Borja Iglesias. E cando sabes que o árbitro está barrendo para onde está barrendo. Efectivamente. Que eu sei que a Borja Iglesias ten que apuñalalo para que le piten unha que sí, pero tes que ter o cu pelado neste aspecto. Sí. Bueno, vamos a escoitar a Alisson, a ver se ten ganas de meterlle paus a algún. Algún pufo, Alisson, que destaques tú do Celta no día de onte? Un teño, Que é? pero non é do Celta. Non é do Celta. Quen é? Vale. Quen é? É o árbitro. Bravo. Por fin un pouco de cordura neste programa, Dios mío. Pufo non, pufazo. Sí, señor. Pois mira, non podo estar máis de acordo con eso. Íbame quedar só con Borja Iglesias,
porque Jutgla creo que xa é un punto que, bueno, e además en 45 minutos co partido que se lle queda, non sei se lle podes exigir moito máis, tendo en conta que gustoume 100 veces máis Pablo Durán volvendo de lesión e con algo menos de tempo, pero para min Borja ten que ser un, e voulle coller o testigo a Alisson co tema do árbitro, que ese non é pufo, pufazo. O sea, mal arbitrado, pero a rabiar, a rabiar. Pena que ademais sexa mal arbitrado mirando sempre para o mesmo lado. Ou casi sempre. Eu creo que sempre, realmente. Creo que hai algunha faltiña que sí que se pita o Celta, pero podemos estar falando dun 12-1 perfectamente. O sea, o Mala árbitro... colocación, No. malas Sí, decisións, porque lei da bastante mal dada, o vídeo é ese que problemas cos en un minuto, cartóns, bueno, en cousa dun minuto, cando empeza o partido, dalle o balón 2 veces o árbitro. Por favor, tío. Es que estamos de coña, tío. Pero como lle vai dar un balonazo 2 veces en un minuto ou en 40 segundos era o árbitro cando acaba de empezar o partido? Bueno, en fin. La primera carrera de Durán, di por aquí en absoluto, cuando entró a Balaidos, todo Balaidos aplaudiendo. Lo da todo el chaval. Efectivamente, creo que acaba en recuperación de Durán, si no me equivoco. Bueno, Durán E logo está na área para rematar a xogada. O sea, recupera o balón na nosa área, está aí arriba, non para Lledo, está aí arriba para rematar a xogada. Cando iba a carreira pola dereita. Vos No, Pablo para Pablo Durán é o máis importante neste Celta do que a xente pensa. creo que será na volta. Precisamente co fútbol que digo eu, co fútbol sen balón. No, home, A presión que especialmente. está, os incómodos que están os defensas con ele. Vou acabar este directo porque mañá ás 9 pouco da mañá hai que coller carretera a dirección a Asturias, pero Pablo. quero Pablo, que non faz caso ao rapaz de está a mosquearse esa. Por que? Dille, a ver. Dille, cuáles? É que cando fala Tupac non se escoita, non sei por qué. Non abro o micrófono. Está máis alto, dile. No, o sea, mosqueouse esa outra Claro, vez. censurado. Está cantando a canción da Europa League, porque ten aquí a pelota da A Europa pelota, League. sí señor. Escoítase pouco. Sabes cando máis se escoita? Nos descansos cando poñen un anuncio, que meten o anuncio o himno da Europa League. Pero en xeral escoítase pouco ese himno. Como vai despois de Oliveria do 100 anos, a xente se anima. A verdad que podía ter algo de letra, porque bueno, que tiene que ter fichado a Zetangana para compor. a Zetangana, efectivamente, aí está, sí señor. que vos iba a dicir unha cousa. Dúas preguntas rápidas para rematar este directo. Picaditas, Antón. A primeira é: como vai suplir en clave aliñación o Celta a baixa de Borja Iglesias na volta? Moi difícil. Por que apostas ti? Realmente moi difícil. Que xogador vai entrar? Os xogadores. Penso que Fer López ten que poñerse a traballar nese partido, non? Non digo nesa mesma posición, porque suplir esa posición é moi complicado. O Celta non ten realmente un xogador dese estilo, non? Entón, bueno, pois haberá que agardar que dende o medio campo pois haxa un enganche estilo Fer López que poida levar o balón cara arriba, non? O que non imos ter é esa áncora de Borja Iglesias, pero é unha moi boa pregunta. Non vai ser nada sinxelo. Móllate con 3 de arriba. Con 3 de arriba. Pois Alisson, Tupac e Alex. Pois teño que pensarlo, porque non é nada sinxela esa pregunta. Non é unha pregunta rápida. Vamos con Alex, a ver se ten un pouco máis de idea. Eu os meus os teño. Os 3 que creo que van xogar. Eu digo 11 inicial xa de carreilla. Veña, perfecto.
Radu Carreira, Javi Rodríguez, Starfel, Marcos Alonso, Rueda, Ilaix, Vecino, Fer López, de falso 9, Anda. Pablo Durán e Billy Sudberg. E se Pablo aínda non está, eu creo que vai estar porque é unha moto, pero se Pablo aínda non vai estar 90 minutos, Hugo Álvarez e Billy Sudberg. Pero con Fer López, ya. Eu tería a variante de Fer López de falso 9. Pero entón pos a Sí. Durán na É dereita. o xogador da plantilla que mellor cando está marcado, mellor se dá a vuelta. Pero digo, E Alex, xoga ben montada. tú colocas a Pablo Durán na dereita. Se xoga Billy, sí. Non de dianteiro A centro. alineación que eu teño, sí. Pablo Durán na dereita. E tú, Antón, inspirouche... Non é mala opción, realmente. Eu pensaba na posibilidade de Jugla, pero despois do que fixo no partido de ida, pois non estou seguro. Pero Sudberg arriba, probablemente, sen dúbida, sí, pois non é mala opción, realmente. Pero, de novo, hai que confiar en Fer López para ese partido, penso. Non confiades nun Iago Aspas en punta, non? Polo que ves. Eu creo que non. Eu creo que non vai xogar titular siquera Iago Aspas. Eu copiolle a idea ao señor Alex, pero a miña dianteira sería con Pablo Durán en punta e con Fer pola dereita. Veremos. Sabes por que fago eu ese troco? A ver se convence a miña opinión. Porque quero a Billiot e a Pablo Durán unha especie, recordas o partido contra a Real Sociedade o ano pasado, o traballo que fixo Borja Iglesias de costas, sempre se ten un mínimo oco dando o pase directamente ás costas da defensa, que Fer López está capacitado para iso, ou senón dala de cara e que corran os espazos. Eu precisamente pongo a Durán e a Billiot para explotar os espazos. Que Fer López é máis grande, gañou unha musculatura brutal, como xa dicen, dende que está en Inglaterra, e creo que vai aguantar máis as cargas físicas que Niakate e tal. Se posa Pablo Durán de costas a defensa a baixar esos melóns, ou que xoguen con ele Pablo xogando de costas, perde moito Pablo. Pablo eu quero como un cuchillo vertical a portería contraria. Por iso a variante de, aínda que o posto natural de Fer é ese enganche pola dereita e Pablo Durán máis dianteiro, eu trocaría de posición aos dous por eso. Para que Bilio por unha banda e Pablo por outra sean cuchillos. Tiren desmarques verticais todo o rato. Está moi ben, Alex, cando o Celta ten a pelota, pero tú ves precisamente cando non a ten, porque cando unha tes a pelota unha presión ordenada con Fer López en punta. Digo, si tú ves, non vou dicir 90 minutos, pero unha boa parte do partido, unha presión ordenada con Fer López en punta. Sí, porque Fer López encárgase do pivote do León. Neste caso de Tolisso o de Morton, creo que era, outro pivote. É dicir, o punta do Celta, do Celta sempre encárgase do pivote do equipo contrario. Entón, na presión é o media punta, entre comillas. Porque tanto Pablo Durán como Bilio te encaran a seus centrais. Tamén digo, Alex, non sei se o peso ou a rebeldía de Iago Aspas, que neste momento a súa carreira non se está vendo tanto, o tema suplentes, o sea, suplencias e tal e cual, quizáis é un día para que Iago Aspas, se ten que facer forza para xogar un partido, non sei se vai haber moito máis que este. Eu penso que Iago Aspas é inteligente e prefiere pasar a eliminatoria que xogar el. Esta eliminatoria está para Aspas nos derradeiros 20 minutos, 30 minutos. Na primeira parte, o máis seguro é que teñamos pouco balón. E que queres? Fundir a Aspas na presión e nas 4 contras que saquemos? Eu quero a Aspas. Se o partido se complica 1-0 e imos perdendo, Aspas para propoñer é o mellor que hai.
Se o partido está empate e tal, Aspas é moi bo pola experiencia e para saber xestionar esos últimos minutos finais, tanto se vamos ganando como se empatando. Entón, para min, é impepinable que Aspas non é titular. Te vas a la cama? Ya. Atención. Miren os dous para min. Cando o pai se pone serio, xa ninguén se move. Cuidado que por menos se sacaron amarillas, aí non tanto. Alex, vouche pedir a última pregunta deste directo, no que volve Antón. Un resultado para o Lyon Celta que vamos ver o próximo xoves. Unha porra. 1-3. Dios. Goles? Billy Swedberg, Matías Vecino e Jones El Abdelawi. Ostras. O de Jones El Abdelawi no 90, cando o Lyon este a tumba aberta polo empate. Matías Vecino. Chegando dende a segunda liña. De cabeza ou co pé? Copé. Nun pase atrás de Billy Swedberg. Antón, unha porra? Eu digo 2-1, porque penso que o Celta non vai pasar. Pero quero dicir que mesmo se o Celta non pasa, que eu agardo co meu corazón celeste que sí, evidentemente, pero dubido bastante. Penso que vai perder, marca Billy Swedberg, pero gañan os franceses 2-1, pero penso que hai que valorar moitísimo o traballo de Claudio e do equipo nesta Europa League. Non están fora aínda, poden pasar, eu penso que non vai ser o caso, celebrarei, por suposto, por todo alto, outro tipo de berros a ver a televisión se o Celta pasa do que houbo no partido de onte. Pero tanto se pasa como se non pasa, eu aplaudo moitísimo o traballo desgraciadamente. Bueno, pois ese... Antón, Oso perde seguidores. Bueno, haberá que correr o risco por dicir o que sinto, o que penso, non? Pero agardo que a xente comprenda que o meu corazón é celeste para que o Celta gañe, pero que neste caso vexo moi complicado. Cun 0, quizás un pouco máis, pero con o empate vai ser moi complicado gañar en Francia. Gustaríame moito, evidentemente, porque ademais os equipos que restarían despois penso que son de menor nivel co Lyon, non? Pero vai ser moi complicado. Eu penso iso. 2-1, o Celta queda fora e eu aplaudo o gran traballo do Celta en Europa. Hago un inciso. A ver. Só teño unhas preguntas, aínda que non cheguen ao nivel do periodista Pablo Verdeal, pero a ver que tal estas preguntas. Antón, que levamos máis puntos? Como visitante ou como local? Como visitante, sí. Que é máis complicado, gañar en Francia ou no Bernabéu? En Francia. En Francia porque este Madrid este ano non. A pesar de 3-0. O Madrid o Bernabéu tiña Mbappé e tiña a todos, Sí, no, é mellor equipo Madrid, evidentemente, pero Madrid está moi mal este ano e o Celta fixo un bo partido este día. Pero bueno, para seguir co teu razoamento, no Bernabéu é máis difícil. O Madrid este ano meteulle fai días 3 ao City. Sí, pero bueno, pero non era para min é Madrid. unha miraxe máis que outra cousa, porque o Madrid esta tempada está callar unha tempada terrible. E derradeira pregunta, ves moi difícil que o Celta, como soe acostumbrar, mala costumbre para darme a razón versus Mario Seijas, planteese un bloque baixo e mate o partido en 2 ou 3 contras? Porque o Lyon xa demostrou en Vigo o que con balone non é precisamente o Barcelona de Luis Enrique, ni de Guardiola, nin... Eu penso que o que vai facer, e esa é a miña esperanza. A miña esperanza é que
pois iso funcione, non? Como estivo a piques de funcionar en Balaídos se non fose polo árbitro e polas circunstancias. Entón, bueno, non digo que o Celta non vai pasar seguro, digo que esa é a miña visión das cousas, non? Se me pides unha porra, pois digo 2-1. Pero se me preguntas ten o Celta posibilidades de pasar, xa dixen que sí, que ten posibilidades, claro, pero eu penso que non vai pasar, pero estarei contentísimo e beberei unhas cantas cervexas para celebrar Sí, señor. se o Celta gaña en Francia. Xa sexa penaltis na prórroga ou Bueno, que sexa. como sea. Ou por alineación indebida. Ainda teño os penaltis de Granada que non podo diserilos aínda. Aínda están dando voltas polo intestino e deixate de penaltis. Pasa páxina, amigo, pasa páxina xa. No, eu creo que non vai chegar a penaltis. Gaña un ou gaña outro, eu penso que será o Lyon, pero gaña un ou gaña outro nos 90 minutos. Silencio todo o mundo. Vamos a escoitar e aprender. Alisson, unha porra para o partido de volta. Creo que vai ser 2-1. Pa quen? O sea, que gañamos. Antón xa estaba relamendo xa, porque pensaba que tiña unha no seu barco, pero non, vai ser un 2. Alisson non quere pasar frío esta noite. Que parece que eu quero que perda o Celta, que non é o caso. Eu estou con Alisson. A ver, eu, sinceramente, gustaríame un 2. Bueno, non sei se me gustaría, porque depende de como se dé o partido, pode che dar algo. Eu vou sentar cátedra hoxe. O Celta, como ben pronostica aquí en absoluto, o Celta pasará a cuartos de final da Europa League vencendo no campo do Olympique de Lyon por 0-1 cun gol de Marcos Alonso de penalti. O arbitraxe devolve a Vigo o que lle quitou con esa expulsión en diferido de Borja Iglesias e o Celta avanza unha eliminatoria máis e cuidado, porque pode vir non sei quen ven, Benítez ou non sei quen. Bueno, Dios dirá. Ese é mi Pablo. Sí, señor, en absoluto. Claro que sí, hai que creer. Hai que creer. Sabedes o celtista que é esta familia? Ajá. Quédanos claro. E sabedes que chegamos hace pouco a Vigo. Ajá, efectivamente. E como a familia é a primeira competición europea que vivimos aquí no estadio e tal. Sabedes que fecha é a volta dos cuartos de final da Europa League? Pois o aniversario de que chegastes a Vigo. Di. Meu aniversario. ¡Ojo! O 16 de abril aquí en Balaídos xógase o partido de volta dos cuartos de final contra Genco Friburgo, porque o Celta non vai destrozar o cumpleaños da miña filla e temos esa fecha marcada en vermello no calendario dende setembro. Entón, e por decir máis, eu non entendo a obsesión, pero vou contar algo aquí. Tupac é moi celtista, está todo o día coas cancións. E iso non vai de... O sea, eu poño en casa Oliveira, Voltarei, 1900... Esta pena. Pois está auténticamente obsesionado que a cada rato a canta a canción da Europa League. E que iso faga un neno de 3 anos que, ademais, a canción non é o do Celta. Eu non entendo a obsesión esa que ten. Eu estou convencido de que gañamos Europa League. Ese rapaz algo ve, algo está vendo ese rapaz, tens razón. Es que non é normal, porque el fixase nas cancións do Celta, aos aficionados do Celta, os vídeos do Celta que aparecen xogadores, pero esa canción está todo o día lo, así. Nas mañás ao bus de camiño ao colegio, lo. Ten unha obsesión que estou seguro de que o Celta gaña esta Europa League. Bueno, pues vámonos quedar con... Mira, digo unha cousa, se o Celta pasa, no vindeiro señor Pablo, tiña este de azul. En directo, traio a guitarra e cantamos la Rianxeira. Acabouse, xa con isto.
Aí, onte vai arriba. Bueno, non o vou gafar. Non o vou gafar. Atención, No, non o vou, despois de pasar, despois non de o vou pasar. gafar. Tes razón, despois de pasar. Eu Pois non quero quitar isto a Antón, pero eu tiña pensado outra cosa ahora que dicen eso, público, e eu comprométome a si pasa o Celta, Pablo e Mario Seijas, ese xoves 16 de abril, no aniversario de Alisson, están convidados á miña casa e poño a comida. O para aí ou para un restaurante. de cumple, sí señor. Alison está flipando. Acaban de invitar o seu cumple e ela non tiña nin idea. Que barbaridade. E eu envío No, un vídeo para para Alisson de Ela felicitación de vai cumple. celebrar Bueno, o cumple Sí, señor. sábado. Porque os sí, sí, sí. xoves, entre que xogamos Europa League, e os nenos os xoves pois teñen colegio, teñen actividades extraescolares e tal, o seu cumple celébrase o 18 de abril. Así que non creo que lle moleste o 16 de abril facer unha comida con Mario e Pablo. Bueno, Ou merienda, antes do partido. que digo eu, si ese día pasa o Celta, home, igual un pouco máis tarde poderán ir dormir. Non moito, pero Igual van dormir eles. pero un pouco un pouco máis tarde poden ir dormir, tes razón. Sí, Bueno, porque ao día seguinte hai colexio e o venres hai que rendir. exactamente. Igual Bueno, o pai non nas acompaña a casa, pero despois peligra. O pai peligra. igual o pai vai directamente O a colexio. despertalas para ir ao colexio e levarlas ali. Igual ainda acabamos Mario Seijas e máis eu levando os rapaces ao colexio. Tes razón. Cuidado porque hai moita tela que cortar. Bueno, en fin, Antón, que moitas gracias por pasarte, que nos alegramos moito de verte tempo despois. Xa pasou tempo, Sí, sí, non pode pasar tanto tempo. Estarei na vindeira case que seguro. O primeiro sempre o primeiro. Eu, empezando por min, que xa sabedes que faría moitos máis directos dos que fago. Gustaríame facer máis, pero ás veces, bueno, pois o ter responsabilidades é o que ten. E nada, que nos vemos no próximo. Esperemos que con boas novas. Seguramente sí. Iso agardamos. Un placer, Pablo e Alex, e Alison, e Tupac, e toda a audiencia. Unha aperta dende Jackson, Tennessee. Aí está, sí señor, que afirma Antón. Alison, mentras sigues roendo aí nese limón, que non sei quanto lle quedará ese triste limón, voute levar limós. Eu no meu pueblo teño limós. Creo que non hai moito xa a estas alturas, pero podo che levar algún limón. Xa que non comedes chuches, pois bueno, pois vos só limón. Se a vida te dá limós, pois fai limonada ou come limós. Claro que aquí damos por feito uns ditos que non sei. Bueno, en fin, que boas noites. Que me alegro tamén que facía tempo que non te víamos por aquí, por estos lares, e que sexa para celebrar algunha vitoria europea de aquí a outros venres, por que non? Obviamente vou a celebrarlo. Hombre, pois moito que nos queda Claro. por celebrar. Xa verás, home, hai que estar confiantes, casi tan confiantes como en absoluto que está convencido que estamos a Champions para o ano que ven. Esa é a ambición que temos que ter. Xa analizarán en Movistar ou en sabe Dios donde, bueno, Lyon, un equipo que tal, vimos aquí, en fin. Hoy do Celta temos que barrer para casa. E penso que o señor Alex vai un pouco nesa dirección. 55% de posibilidades que dá o Celta para que de aquí nunha semana pois estemos aquí, pois seguramente con outra enerxía e con outra alegría, Alex. Eu non vengo aquí a mentir a nosa fiel audiencia. Eu o digo en serio e digo o que penso. Se non o pensase, non o diría. Sabedes que son de ir a contracorrente moitas veces, pero que moitas veces estou no certo. E vais a gañar esta Europa League con Brian Zaragoza de Pufo. Bueno, pues nada, adiantamos acontecimientos, tienes razón. Así que vamos. ¿Quién te iba a decir nese programa que a golpe de 19 de marzo, 20 de marzo, 14 de marzo, 19 de marzo. Dependendo de nós para entrar en Champions este fin de semana. Manda truco, Tanto e con Brian Zaragoza de Pufo, macho. É que hai que ver, macho.
que tanto te reías, Bueno, cuidado, que decías Ferran. que era imposible. ¿Cómo vai o Cuidado, Celta a Ferran facer moito Jutgla. Cuidado, Ferran un Jutgla de seu mellor Pufo. fichaxe de Pufo? Pois aí tes, Pablo, para que leves. Bueno, pues nada, non me quites o de xogador revelación de Miguel Román pola lesión, por favor, ese damos, polo menos. O meu tamén era, Eu tamén, entonces Recorda que eu ese sí que puse mo das. Miguel Remán. Ese sí que mo das. Ese sí que mo das. Vale, vale. Bueno, pues nada, amigos. Vémonos na próxima e esperemos que sea con boas noticias, por supuesto. Sabremos que sí. E comeremos limós. Comeremos limós de aquí nunha semana. Boas noites. Chao, chao. Boa noite. Chao, chao. Buenas noches. Adiós, A adiós. Celta. Ahí está. Sí, señor. Ai, mamá querida, cuánto diñeiro deixa esta familia na tenda do Celta, por Dios bendito. Entre a tenda do Celta e a frutería, que barbaridade. Bueno, amigos, hasta aquí chegamos. A miña viaxe a Langreo creo que me vai impedir, ou igual non, igual o luns podemos facer directo pos partido dese Betis Celta, a ver que tal será o partido. E pa semana que ven estaremos, por suposto, tratando ese Olympique de Lyon Celta. Eu ese picorciño hai anos que non o vivía. Creo que cos anos vas sentindo menos, ¿no? O fútbol. Creo que nos pasa a todos ou a casi todos que o nivel de intensidade co que vivía a Europa League con 16 anos pois vai ser difícil que volva a vivir unha cousa así. Ou non, claro. Se o Celta se planta nunha final, pois claro. Pero estou me acordando tamén daquel gol de Gabri Veiga no campo, o sea, contra o Barça na última xornada, e era unha cousa un pouco parecida, non sei. Bueno, veremos, amigos, pero é un partido histórico po Celta. Este Lyon Celta de Vigo próximo xoves no Groupama Stadium. Que nos traiga cousas boas, amigos. Que nos traiga cousas boas, porque a partir de aí sí que vai ser soñar, pero non soñar a rabiar, Miña querida xente do diferido, que sempre estades aí. Por favor e gracias. Últimamente estamos metendo algún TikTok incluso, e vai ben a cousa. Xente do diferido que papa os programas enteiros, quero vos pedir unha porcentaxe de posibilidades de que o Celta pase esta eliminatoria. Xa pasou o partido de ida, empate a uns, hai baixas, pero tamén hai un estilo claro de xogar do Olympique de Lyon que, como ben comentamos nesta tertulia, non lle debe ir de todo mal o Celta. Que porcentaxe lle dades de posibilidades de pasar a este Celta quedando o seu partido de volta? Estarei vos lendo. Boas noites, gracias por estar aí e vémonos na próxima. Chao.